Quedan 2 días para o momento máis agardado do ano. María Mera foi a primeira. Único que quero es ti. Lucía Pérez encheu de maxia o noso plató. Quen vai inaugurar este ano Nadal en Galicia? Coñecémola elixida. Oxe, no quen anda aí? Que sí, porque o venres accedemos ao noso Nadal aquí no Quen Anda Aí e celebramos tamén os 600 programas. Será unha gran festa e hoxe desvelaremos quen será esa persoa que, atención, vai cantar e acender o noso Nadal, que vai ser máis espectacular que o de... Iba a dicir que de Vigo, non, pero bueno, que de Pontevedras. Padre Patiño, moi boa tarde, que tal? Moi boa tarde. Benvido, que tal? Venga, o Padre Patiño moi moderno, porque queremos facer do Padre Patiño, atención, un influencer. Hoxe é o Día Mundial do Influencer. Que é un influencer? Un que influe. Influye nos demais. Que influye. Eso temos os curas bastante práctica. Unha persoa que polo que fai, pola súa maneira de facer as cousas, influye, ten moitos seguidores. No seu momento, o Mesías, Jesucristo, foi un influencer. Foi un influencer. Ele chegou e influeu en moita xente e tiña moitos seguidores. Sí ou non? Sí. Tamén tiña dos outros. Haters. Bueno, pero que fai falta tamén de todo. Para o dele estaba Judas. E entonces vamos co Padre Patiño, que eu creo que xa é unha estrella. O Padre Patiño, cando chegou a Quen Anda Aí, había xente que ao principio dicía ese cura a mí non me gusta porque, non sei, fala así tal. Pero agora, eu creo que te ganache xa a xente, a miña xente párame pola rúa e dime ten moita razón o cura. Me encanta que che diga eso. Digo en serio, E ti aprendiches para dicirmo tamén algunha vez, que non me das nunca. É verdad, é verdad. Nunca che dou a razón, pero na rúa dimo a xente, di, no, o cura fala como ten que falar, sí. Pois queremos que fagas, que seas un tiktoker. Mañá entrégase o premio ao mellor tiktoker de España. Quer dizer, a mellor persona que está en TikTok, ali, facendo TikTok. Facendo TikTok. Quer dizer, bailando. Hai curas, que tamén o fan. Sí. Religiosos e monxas. Vemos ese de Guadalajara, non sei. Antes de ver eso, volvín a ver o almanaque este que saca o Vaticano dos curas. Che. Eu saco o Vaticano. Se eu saco o Vaticano... Non é do Vaticano? No. Que se vende ali, sí. Pero non o saca o Vaticano. Pois se vende no Vaticano... No, o vende nas tendas de alrededor. Pero sabes que ese é falso. Estas fotos que estaba vendo do almanaque? Ese é falso. Pero non son curas? Non son curas, xa de... No. O que está ben é que sean curas, porque moitas revistas, para sacar a súa roupa religiosa, utilizaron a curas que sí, pero en este caso é falso. Pero estes non son curas? No. Eu creo que este sí, No 2003 apareceu. En no 2004 hai un que é David de Sevilla, que o sacaron nunha procesión, incluso denunciou o calendario. Pero que cura? No. Estaba vestido como tipo nazareno, e resulta que denunciou porque sigueu vendo outra vez. E hai xente que está protestando, te digo porque... Tampouco estaría mal que fueran curas. No, que ao contrario. Ao contrario, que hai revistas religiosas para venta de roupa religiosa que utilizaron a curas. O que pasa que ahora, te digo porque eu pola mañá hubo investigación e me dixeron eso. Hubo investigación, chamei a distintos gregos, chamei tamén a casi compañeros, Luís, ojalá que nós tamén, porque nós tamén podemos, porque non? Sempre que non pase, pero está vendo o caso deste chaval, de David, que está denunciando, lo sacaron sin su consentimiento. Sí, claro, hai que pedir o permiso. De todas maneiras, hai moitos curas e monxas que fan TikTok e galegos, que están nominados tamén. Vamos ver algún exemplo de que están nominados al color morado. Y ya lo tenemos. Mira que fantasía. Este galego tamén, me parece, Mira. Fabuloso. Estos sí que son curas de verdade, e unha monxa. Sí, pero que además me encanta ver así. Fabuloso. É unha maneira tamén de levar a palabra de Dios ou levar a alegría. Que está buenísimo. Monxas facendo receitas tamén en TikTok. Pintamos un poquito de huevo para dar color a los facendo os seus... Sí, hai unha monxa que ten cocina tradicional que ten unha cantidad de seguidores enorme. Este é o Mateo Aguado, non? Este sí que é un fenómeno, Sabes quen é? Conocíalo? No. Mateo Aguado se chama. Espectacular, Este sí que tiñamos ganas de que viñera ao programa un día. Podías falar tú con él?
comienza Sí, el yo Adviento consigo, sí, y si hemos no, no. pasado del Pero non tedes un color WhatsApp que sabes todos os curas de Galicia? al color Pois os debes telo. morado, y ya lo Sodes 20 ou 30. Cantos curas hai en Galicia? 100. Hai máis. Que va a haber máis de 100? Hai máis, Que teñan menos de 90 anos. eso sí. Que teñan menos de 90 anos, non sei se verá 100, É que teña menos de 30 tamén, habrá menos. 30 non hai ningún. Tampouco, si, hai poucos. A que anos, digo, a que hora? A que anos se ordena un cura normalmente? 24 anos, 24. É moi cedo. 24 anos. É moi cedo. Eu acabei aos 20, tuve que esperar. Vale, como sabemos que tú non sabes moito de TikTok, de momento temos che a un TikToker para que che ensine a ser TikToker. E non fomos ao barato, é un dos mellores, Pablo Meixe. Moi boa tarde, Pablo. Moi boa, Roberto, que tal? Como estás? Que pena non ser curas, verdad, Pablo? Que pena, era vos chollo, Ahora, sabido o que sabemos, claro. Quer decir, pasado o que pasou, a hora de curar rasaríamos máis aínda, sobre todo tú aí en TikTok. Sí. Oye, pues mañana tamén vou estar nos premios, así que mira, ao mellor podemos dar algún consellillo. Oye, tú mañá estás nominado, non? Isto dixen ben, non? Vais a elixir ao mellor TikToker. Son varias categorías, son como os premios, hai a mellor vídeo, a mellor creador de comedia, de vlogs, o mellor de contido de deportes, hai cada categoría, digamos. E haberá categoría de curas. O mellor lifestyle sí que hai, quen sabe? Bueno, cuidado, este rapaz, Pablo Meixe, ten canto máis de 600.000 seguidores, non? Sí, sí. Mira, Fabuloso, fabuloso. te podía explicar algo ao padre, porque eu tampouco tiña moita idea. Bueno, que che podo decir así de rapideo? Básicamente tens que ser natural, tens que ter soltura, tens que conseguir que a xente facer un contido que a ti tamén te gustaría ver na rede, digamos. Efectivamente. Tú podías vir hasta aquí un momento e explicarlle en persona ao padre Patiño? Eu achego unha hora. Veña, vente aquí e así tamén te saudamos e pasamos un rato aquí xuntos. Vale? Fabuloso. Vemos agora, Pablo. Hasta agora. Porque eu teño 5.000 en 4 Facebook, en cada un 5.000, non me deixan poñer máis. Pero tú tes Facebook. Claro, teño Facebook meus, 3 con 5.000 cada un. Teño Facebook da UNED Seño, que tamén coordino eu. Pero Facebook teu propio? Sí, sí. Eso, Jesús non dixo de eso, egoísmo non falou. Falou de No. mismo. Sí. O Facebook debía ser da parroquias. No, pero cando é compartido tamén. Vale. De moitas máis cousas falaremos hoxe no Quen anda aí deste mércores, verdade, Juan Fuente? Moi boas tardes, Roberto. Boas tardes, Padre Patiño. De momento, Moi boas. Padre Patiño non lle vexo moita actitude de TikToker, Sendo os focos e... O TikToker tens que ter actitude de querer perder o tempo. e Con gañar... eso tes o 60% ganado. Meu amigo, levo esta mañán 3 horas como mandando mensaxes a todo o mundo. Sí. Esta mañán Pero tú xa enterro xa non faz, nin cabodanos, nin faz nada. fago de todo. Pero tens que traballar tamén. Teño que facer de todo, pero ao mesmo tempo non podo facer eso. Ves, tú tes aí algunha tamén que podía ser TikToker perfectamente, Juan? Teño dúas, en concreto, porque estou con Rosa Cristaleiro. Por certo, máis tarde comentaremos co Padre Patiño a Romaría de Santo André de Teixido, que hoxe é o día dos Andrés e das Andreas, así que parabéns, e tamén con Rosa do Cristaleiro, que é moi devota, moi de das romerías e vender rosquillas, verdade? Hombre, claro, a iso me dedico. Estáme dicindo, Rosa, que aquí cheira de maravilla, porque estamos con Carmen Sánchez. Moi boas tardes. Hola, que tal? Que está a preparar unha empanada. Vas facer unha empanada, verdade? Vou facer unha empanada. Pero non unha empanada calquera. Non é como as demais. Digamos que leva un valor añadido, que leva as algas. Eu traballo Empanada con... de algas. De algas, sí. Pero leva algas na zaragallada. Leva algas na zaragallada, Sí. leva algas na masa e fermentamos con extractos de algas. Moi Tamén ben. os fermentos para as masas, para darlle volumen e textura. Porque a alga, hoxe li unha cousa que me gustou moito, que digamos que como a creación perfecta da natureza. Bueno, eu non sei se perfecta, pero haberá Porque os axuda a componentes. limpar a auga, ten Sí, moitos sí. beneficios para a nosa saúde, moita vitamina B3, etc. E que ademais vale para facer papel, é como combustible. A alga, Vale para todo. a alga é maravillosa. Faltaba estar boa, estar rica. No? Pero a alga é espectacular. Bueno. Ahora, cheira moi ben aquí, Eso Isto de ten boa estar pinta. rica ten boa pinta, eh? Claro, hai que saber facelas. Claro. que aí onde entras ti. Claro. Claro, pero E ten boa agora pinta. dou Cheira moi ben o porque valor. tamén no forno, Sí, no forno está preparando algo tamén, sí. Gústame porque vai alga na masa, non? Vai alga na masa, Eso pero gusta. tamén vai no recheo, eh? Bueno, pero da masa gústame. A Pareceme primeira, que... a primeira darlle- vez que eu... Perdonar que vos interrumpa. Sí, sí, a interrumpe. primeira vez que eu comín empanada de bacalao con algas foi no Mosteiro de Pollo. Non sei, con pasas. Con algas, en vez de cebola, levaba algas. Levaba algas. Estaba boa, claro. Estaba moi rica. Sí, Sí, Hai sí, máis sí. de 25 anos, eh?
Bueno, cada vez hai máis xente que xa empeza a consumir algas de maneira máis cotidiana. Antes menos, pero cada día vai en incremento. Entón xa está claro que é un gran produto, que é un gran alimento. Sí. A ver, todos os componentes que levan as algas son un perfecto... Eso é ferro, para non morrer nunca, Rosa, que é o que queremos nós. E para rejuvenecer. Non morrer nunca por lo menos 15 días máis. Bueno. Para rejuvenecer Pois ten boa tamén. pinta, das empanadas de alga, moi Ten boa. boa pinta. Despois nos contará ademais como apañas as algas aí na ría de Muros en Noia e falamos con Carmen. Unha empanada é perfecto para un día de romaría, si ou non? Que romaría? A que romaría vas? Porque hoxe imos estar nunha das romarías máis importantes do noso país, a de Santo André de Teixido. Alba Lea, boas tardes. Se alguén desexa ir, ten que seguir varias tradicións. Sí, Juan, son varios os rituais ou tradicións que se poden seguir hoxe ao chegar a San André de Teixido porque día 30 de novembro celébrase o día do apóstol San André. Entre eles, frotar con un paño o santo ou tirar miguiñas de pan a unha fonte. Ollo, porque se a miguiña de pan flota é porque o santo vai atender a nosa petición e se non flota é porque non nos vai a facer moito caso. De San André de Teixido dice que é o punto no que finaliza a nosa galaxia, a Vía Láctea. Pero tamén se di que aquí en San André de Teixido era onde o apóstol San André se sentía tan solo e desolado por as peregrinacións dos fiéis cara a Santiago que Deus decidiu facerlle unha promesa. Todo mortal tería que pasar polo menos unha vez na vida por San André de Teixido. Daí ese refrán que todos sabemos que di que a San André de Teixido vai de morto o que non foi de vivo. Esta tarde no que anda aí falaremos con varios devotos que veñen cada ano a esta xornada tan festiva. Seguro que moitos no plató e na casa nunca estiveron nun lugar como este. Atópome nunha cova de sal. Estou rodeada en chan, teito e paredes por 8.000 kilos de sal. E vos diredes, isto exactamente onde está e para que sirve? Pois xa lle adianto que isto pode ser moi beneficioso e que esa é a razón pola que todas estas persoas están aquí. Pero como funciona exactamente e como nos pode axudar? Eso descubrirémolo ao longo do programa de hoxe. Aviso para todos aqueles que teñan algunha doenza que estean moi atentos, porque de seguro lles vai interesar. Pois estaremos atentos, compañeira, pero esta tarde tamén imos falar de hortalizas e verduras feas con os horticultor de referencia, Javier Miranda. Boas tardes. Boas tardes. Porque parece ser que nos vamos ao bonito. Sí. Non? Sí. Nos vamos ao supermercado, queremos que todo sí sea impecable e bonito. E mira que sempre se dixo que a beleza está no interior, en este caso, pois tamén sería, Javier, porque este tipo de hortalizas, bueno, como eso que tes aí, non que temos aí un pemento que é feo, por qué? Sí, neste caso non sei se se dá apreciado na cámara, isto ten unha razoadura que fixo contra un tutor, contra unha estaca ou algo que se... O ir medrando. Pero se non collía xa. Entonces, non collía, habendo este. Claro, efectivamente. Claro, eu chego ao supermercado e vexo este e digo, pois levo ese. O problema é que... é máis recto, está mellor debuxado. Sí. Claro, máis bonito por fora. Buscamos a perfección neste tipo de produtos cando teñen a mesma calidad este caes. As mesmas propiedades e todo, ainda que non sexan tan bonitos por fora, pero a xente sí que os desbota. Sí. De feito, nos neste ano podemos tirar 600 toneladas deste produto. Porque se non se dá vendido o que? Sí. Non chega, non chega. Porque a xente vai collendo outro que está ao lado este e vai quedando este, e ao final acabase pasando. Efectivamente. O que debían poñer aí, ao mellor, este un pouco máis barato que este. Sí, pero bueno, non me interesa. Porque que lle afectou as altas temperaturas e agora pouca auga ou exceso de auga? Sí, son estreses que fan estreses climáticos, as plantas ao final estresanse como a calquera outro tipo de persona, pois polo tempo, pola climatología, polo terreno que se queda duro, por excesos de auga, por 50 cousas. Sale un torcido como se sale un fillo torcido. Pero hai que querelo igual. Hai que querelo igual que os outros. Non é tan bonito de amosar por aí, non? Onde está o romanesco? Que escoiteu que era un gran... O romanesco está por aí. Está moi de moda agora, non? Eso non se come, por favor. Vamos a ver. Isto cando vas e ves isto na tienda dis... Esos son plantas que se poñen na casa ali para adornar. Isto é, a natureza é o máis fermoso que pode haber. Bonito sí que é. Sí, é unha variedade inán que a maioría de consumidores, e incluso eu antes pensaba, que era un híbrido entre coliflor e brécoli. Que parece, non, que hubo aí unha... Resulta ser que é unha variedade de coliflor verde. A coliflor asociámola a blanca, e canto máis blanca, máis calidad lle asociamos, pero hai variedades de coliflor roja e verde. E igual que a outra coliflor? Sí.
E o sabor tamén é semellante? O sabor se lle botas lacón, sí, senón... Como a coliflor, vamos. Un pouco máis suave, diría. Tampouco vai ben. Se estás internado no Chuac, sí, vai se ben, pero... Pero pouco máis. Pois hoxe imos falar desta hortaliza que está tan de moda, ainda que un poquinho novedosa. Se a xente da casa aprobou ou quere preguntar algo, abrimos consultas e falaremos tamén desas hortalizas que se nos dan nesta época, desas hortalizas de inverno. Temos por aquí repolo do liso, repolo do rizado. Cal lle botan vostedes o cocido? Cal lles gusta máis? Chámennos e coméntenos, non? Sí, sí. Fantástico, despois falamos de todo isto. E xamos agora a China, porque cada vez chegan máis imaxes dentro do país asiático de cidadáns protestando contra a estrategia COVID-0 do goberno. Alba Lema vive en Pequín, na capital. Boas tardes. Alba é galega e de Santiago de Compostela. Debe ser moi duro vivir así cando ves que no resto do mundo pois gozamos de liberdade, non? Sí, efectivamente. Hola, boas tardes. Precisamente estiven aí en Galicia por temas de traballo e agora estou en cuarentena precisamente polas medidas que todavía o goberno chino segue tendo con respecto a xente que ven de fora. Porque estás confinada agora mesmo, que? Estou en cuarentena, sí. Eu cheguei de Galicia o sábado. Eu teño que facer agora 8 días de cuarentena, que non son nada, porque eu xa fixen 21 e 14, pero sí, todavía hai que facer cuarentena, se ves do estranxeiro, incluso na propia China, se ves dunha zona de risco, tamén tes que facer cuarentena, está todavía a cousa moi complicada. O goberno chino leva prácticamente, como quen di, 3 anos ca poboación pechada, e iso non hai ser humano que o aguante, esa é a realidade ao final, e con eso se está topando o goberno chino. Falaremos con ela, non? Despois da... Falaremos, en breve falamos contigo, Alba, da situación que estades a vivir na China. Nos facemos unha pausa de 6 minutos, pero a volta seguimos con Alba falando e falamos tamén co abogado Luis Pena desas cláusulas abusivas que adoitan aparecer nun contrato de alugueiro. Ser inquilino dun piso de alugamento cada vez é máis difícil. Milleiros de requisitos para apartamentos que non cumpren as expectativas. Pero sabemos cales son os nosos dereitos? Cantos meses de fianza nos poden pedir como máximo? Poden prohibir as mascotas? Luis Pena resolve todas as nosas dúbidas. A letra pequena do alugueiro. Hoxe, no quen anda aí. A ver se vostede sabe o que significa varga. ¿Una barca? Una barca me suena mucho, tampoco sé. Ni idea. Eu de peixe, nada, son de terra adentro, o sea que... Varga? A nada. Pues non sei o que é unha varga. En catalán, una varga es una vara. Varga, vara. Pois unha varga sí que che teño difícil. Eso sí. A un anzuelo? Sí, es como una caña que tiras vas a pescar. Un garapán. É unha red. Como dices? Unha red Creo que sí. Ah, unha rede, sí. Eso non o escoitara xa máis. Non. Eu falo, pero así tanto esas cousas non. Estes dicionarios de ahora. Estes dicionarios de ahora, que son un desastre. Pero había xente que sabía o que era varga, hai xente lista, A mí non me quedou claro que é algo para pescar, non? Como un aparello, unha cana pequena. Non entendo se é como unha rede ou unha especie de trueiro que lle chaman pola zona de Pontevedra ganapán, porque... A noso público xe debía sabelo, porque veñen dende Moeche. Dende Moeche, pero hai unhas praias, hai unhos muelles, verdad? En concreto de Lavacengo. Bueno, cerca de Moeche hai boas praias tamén, Sí. Se tiras hacia Valdoviño ou hacia Ortigueira, hacia Cedeira, non? Estamos moi ben localizados. Non estades lonxe de Santo Andrés de Teixido? Non. Non está lonxe. Que é lonxe. hoxe? Sí, hoxe é o día de San Andrés. E tedes unha feira cabalar importante, non? Home, temos... Moeche ten moitas cousas. Esta señora é que manda? Díxeme que sí. Eva. Cando me deixan, sí. Eva é a presidenta da Asociación de Veciños. Sí. Ela sabe quen é o que non pagou a cuota? Sí. Sí ou non? Sí. E vámoslo decir agora, non? No. Pasa que nos trouxeron algo que creo que é moi importante. Trouxéronos alimentos para o banco de alimentos, verdad, Eva?
xa collo eu, levo todo. Dios, pero pesa, Home, Pero non só trouxeron esta bolsa, sino que moitos veciños trouxeron unha morea de alimentos non perecedoiros que sirven para aportar o noso graniño de area nesta campaña solidaria que nós temos o noso recuncho solidario no que vamos recollendo alimentos para entregarlos ao banco de alimentos e que ellos entreguen as familias máis necesitadas e temos que dicir que grazas ao noso público e á solidaridade da xente ese recunchiño vai medrando. Que vai falar, Juan, un aplauso para Juan Fuentes, por favor. Pero que leva... Non teño tardes así habitualmente, pero sí. Que leva, quen sabe perfectamente o inventario do noso recuncho solidario é Raquel Atanes. Pois aquí estou, custodiando este pequeno tesouro. Bueno, pequeno non, porque hai que ver como vai medrando este recunchiño solidario grazas á súa solidariedade, así que moitísimas grazas. Como xa lles contamos, poden facernos chegar todo tipo de alimentos non perecedoiros, como estes que temos aquí, arroz, pasta, cereais, aceite, galletas, o que lles pareza, e nós faremoslos chegar ao banco de alimentos para contribuir, na medida do posible, a esa campaña solidaria de Nadal. Que ven que vaya medrando, imos precisar, ao final, o recunchiño vais a nos quedar pequeno, imos precisar un set máis grande do plató. Quedan máis cousas, que trouxeron os veciños de Moeche. Moi riquiño o noso público e vos xa saben, se queren poden contribuir con nós e nós encargarémonos de facerllo chegar aqueles que máis o precisan, pero grazas sempre por ser tan solidarios. Que maravilla, e que ben colocado está o bodegón, Isto verdad? sempre me encargo eu, con estas manciñas xa me gustaría. Como a Guardia Civil que ten unha banda e parecen as escopetas todas, os cartillos e todo, a droga, todo postillo. Poñenos sempre moi ben Todo para os ben postiño, informativos. porque aparte tratamos con mimo todos estes alimentos que irán parar a aquelas familias que máis o precisan, claro que sí. E agora, se queredes que xoguemos un pouquiño, chegou o momento. Vinte comigo. E te axudar a colocar o bodegón. Imos repartir cartiños. A Semana Solidaria que vai acabar, esta Semana Solidaria, ademais, acaba con o gran programa que temos o Benres, que, lembrolles, celebramos 600 programas do Quen Andai. Vamos estar aquí todos os presentadores do Quen Andai, os 14 que somos. 16, vamos estar aquí, vai haber unha gran festa, encendido de árbore de Nadal, que haberá unha artista que vai cantar e vai ser moi espectacular, levámoslo ensaiando desde o mes de agosto. Hoxe imos desvelar quen acende as luces de Nadal do Quen Andai, Así que atentos ao programa e atentos tamén se queren vostedes facerse co bote de hoxe que xa acumula. Redobre de tambores, por favor, que ben o merece a ocasión. 500 euros, nada máis e nada menos. Estaría fenomenal levaros para a casiña só por acompañarnos cada tarde e xogar con nos. Imos ver de que se trata a primeira das pistas. Non é de comer, Juan. Non. Teño que controlar ese aspecto, porque senón é de ler. Así que me toca a min. Atención, chegaron en barco a ese lugar entre os séculos XVIII e XIX. Chegaron en barco a ese lugar entre os séculos XVIII e XIX. Polo de agora a pista, bueno, axúdanos a situar un pouquiño cronolóxicamente, pero é bastante aberta, así que, por favor, estean atentos ao resto do programa, porque iremos desvelando novas pistas e 500 euriños virían fenomenal, así, a golpe de mércores. Interesante, esa pista dá para pensar moito e buscar moito, tecleando. Iso é, tiqui, tiqui, tiqui. Dá moito para buscar. Ben, tiñamos unha conversa pendente con Alba Lema, galega que vive en Pequín dende hai 5 anos. Como dicíamos antes, o pobo chinés está farto da política de COVID-0 e as protestas sucédense. Alba, ademais, houve un incendio no que morreron 10 persoas porque estaban precisamente as portas pechadas e bloqueadas por estar confinados. E iso foi un dos detonantes destas protestas, non? Sí, efectivamente. Foi un caso dun edificio bueno, que estaba en chamas. Normalmente aquí, cando hai confinamentos, a propia policía pois o que fai é bloquear as portas, a veces poñe incluso concertinas como as da Valla de Melilla nas propias urbanizacións ou nos edificios. Ese foi un dos detonantes, ademais de outros moitos. Suicidouse xa moita xente que non puido aguantar en Shanghai 3 meses de confinamento. Houve moita xente que morreu por falta de asistencia sanitaria nesta época de confinamento. Eso un pouco o que bueno, está provocando todas estas revoltas. Claro, Álvaro. He de decir que antes decía... No, perdón, que antes decías que levábamos 3 anos de confinamento, non. Aquí en Pequín, en China, prácticamente non estivemos confinados en estos 3 anos. Aquí, cando todo surxiu en Wuhan, é verdade que Wuhan se pechou, se vos acordades, durante meses. Eu en Pequín prácticamente non estiven confinada. E máis, eu creo que estiveron máis confinados os meus amigos e familia en España que eu aquí. Agora é cando empezamos a ter o problema, realmente. Porque, claro, o goberno chino tamén ten medo que se lle tensione moito o sistema de saúde.
porque creo que hai unha cifra en torno a máis de 60 millóns de chinos maiores de 65 anos que non se vacinaron de ningunha dose, claro, é moita xente. Entón, entendo que o goberno chino ten medo a que se iron para medidas moi severas que haxa un problema de saúde e de presión sobre o seu sistema de saúde, non? Efectivamente, aquí hai moita población maior, aquí máis do 60% da población china, perdón, o 20% aproximadamente da población china ten máis de 60 anos, é dicir, se hai población maior, e moitos ou unha gran maioría están sen vacunar. O sistema sanitario chino non pode soportar toda esa presión que vai ter no caso de que o virus se propague. Date de conta que aquí en China hai 4 camas de hospital por cada 100.000 habitantes, mentras que en España hai 3 camas por cada 1.000. Entón, o goberno chino é consciente do gran problema que sería que realmente houvese un contagio masivo, non? E sodes consciente, Salva, da situación real que hai agora mesmo? Quero dicir, o goberno chinés non se caracteriza precisamente pola súa transparencia, digamos, é máis ben opaco en canto á información que trascende e demais. Censúrase de algún xeito o que está acontecendo ou chega información a todos os cidadáns chineses? Non, evidentemente non só non chega, senón moita da información que nos temos é pola prensa estranxeira e porque nos usamos unha serie de programas informáticos que nos permiten un pouco saltar esa censura. Date de conta que eu neste momento para falar contigo teño que utilizar unha VPN, por exemplo, non? En estas protestas o que está facendo a policía é pedir aos cidadáns chineses os seus móviles para comprobar se teñen Telegram, se teñen VPN, se teñen Instagram, para que non poidan retransmitir precisamente isto en vivo. Censura a través de internet, Alba, estás dicindo, non? É que non sei que dixiche que estabas utilizando, non te entendín ben, non sei o que é. Eu para utilizar, por exemplo, Facebook, o Instagram, o WhatsApp, necesito unha VPN que me permite conectarme a un servidor en Estados Unidos ou en outro sitio para poder utilizar estas ferramentas. Claro, calquera ferramenta na que poidas transmitir vídeo ou calquera información que eles, o precisamente o que queren ter é o control. De feito, estamos vendo agora mesmo un titular, pero bueno, un pouco anecdótico destes días, que China está a ocultar os aficionados sen mascarilla no Mundial de Qatar, precisamente para que non vexan que no resto do mundo pois andamos en máscara. Nós desde aquí de lonxe, claro, vamos vendo as noticias, pero ti, a poboación en xeral, China, ou a que ti podes falar con ela, que pensa realmente? Mira, aquí depende moito de con quen fales. Eu creo que a xente xoven está moi farta, a xente maior moita ten medo. Eu, por exemplo, teño unha persoa que me axuda na casa, non? Ten moitísimo medo. Ela pensa que pode morrer do COVID. Eu trato de explicarlle que en España, que todo o mundo pasamos por aí, que non pasa nada, que é como unha gripe, pero eu creo que eles teñen medo todavía a enfermedade, moitos deles. A xente xoven xa menos, porque a xente xoven é verdad que ten acceso a estas ferramentas informáticas que estamos a falar, entón saben que o que pasa, ven o Mundial de Qatar, teñen amigos fora, entón sí que teñen acceso a esa información, non? Ao final, neste mundo globalizado é un pouco complicado estar a parte de todo o que acontece fora, aínda que queiran controlalo. Despois, non sei se a desesperación da xente tamén ven un pouco porque realmente esta política de contagio cero pois non está xurdindo efectos se temos en conta que en Pequín, por exemplo, que leva blindada contra os repuntes prácticamente desde o principio da pandemia, están registrándose, penso que os niveis máis altos de contagio últimamente, non? Bueno, aquí houbo en toda China, no día de onte, en toda China, 1.400 millóns de habitantes, houbo 3.000 e pico casos, non chegou a 4.000. Eu creo que só había en Galicia a diario na época máis alta do COVID. Penso eu, aquí morreu unha persoa fai 2 días, imagínate, nunha cidade de 25 millóns de habitantes, e aquí, vamos, como se houvese morto, non sei, 5.000, non? Aquí perdemos un pouco a perspectiva nese sentido, non? Que a política COVID-0 non está funcionando en un cero redondo, digamos, pero está funcionando no sentido que eu non coñezo a ningún chinés ou estranxeiro que viva en China que tivese COVID. Non coñezo a ninguén, ningún caso positivo. Pois aquí nós non conocemos a ninguén que non tivera. Exactamente. Ao mellor por eso estamos xa, ao mellor tamén por eso estamos xa máis libres, Claro, eso tamén. Eso tamén pasa que eles non viviron esas diferentes, digamos, variantes do COVID. Eles teñen unha vacuna que non é igual de efectiva que as de fora. Eu creo que por aí vai unha Eles non importan vacunas de fora para vacunar os cidadáns chineses, entón o problema está tamén aí. A mí que me chama a atención, xa para rematar, é que haxe tanta xente sin vacinar
teóricamente, un pobo tan obedente como é o chinés. Porque non é obligatorio. No momento que non é obligatorio, O sea, pois non son é. obedientes cando é obligatorio. Exactamente. Bueno, claro, Agora é claro. verdad que o goberno chinés o que dixo foi que quería empezar unha campaña de vacinación masiva, sobre todo na xente maior, porque date de conta que aquí, a diferencia do resto do mundo, a quen se vacunou primeiro foi a xente productiva, xente en idade de producir, non os maiores. Esa é a gran diferencia co resto do mundo. Aquí os maiores, pois, se os vacunaremos, aquí quen se vacunou foi a xente entre os 30, 40, 20, 50 anos, que xente que traballa, que produce. Esa é a A realidade. verdade é que, como sempre, miramos a China cos nosos ollos occidentais e a veces nos custa entendelo. Pero bueno, Alba, tú estás ben, non? Hai que vivir aquí para entender certas cousas, Ti eso é verdade. estás ben, estás contenta aí e nos alegramos, te damos as gracias por comunicarte con nós. Gracias a vos por la invitación. Moitas gracias. Biquiño. Aperta, un biquiño. Chao, Alba. Aperta, boa tarde, boa tarde. Están as cousas. Os chinos son obedientes cando é obligatorio. Claro. Bueno, creo que como o resto do mundo, eh? Bueno, pensei que eran máis, oye, se lles dicían unha cousa que iban, non, vanse non che queda máis remedio. Suele pasar. A ver, eu que dicía, aí me leva moito tempo a isto e normal que esteñan canso. Bueno, estaremos pendientes a ver como evoluciona a situación na China. Imos coñecer agora unha nova técnica agraria que quere cambiar a xestión da auga, sementala no inverno para apañala nas secas. Que problemas presenta o modelo de xestión de auga que se está utilizando actualmente? Bueno, neste momento temos un problema importante, que temos especies no monte que consumen moita auga, como o caso do eucalipto, tanto como 42.000 litros por hectárea e día, e iso pois temos que intentar pois varialo, non? Por unha banda reducindo ese tipo de especie no monte e por outra intentando que a auga que cae no inverno pois se poida recoller para de cara ao verán pois ter auga para surtir a veciñanza. Parece algo novidoso, pero en realidade é algo que ten moita historia, non? Sí, claro, isto xa o facían os antigos, cando a auga tamén era un ben esencial, pois eles que lle daban moito a cabeza, non? Porque era un dos bens que tiñan, pois xa facían estes sistemas, e de feito, pois agora por zonas secas de outras partes do mundo están facendo xa traballando moito con este tipo de proxectos. Isto trátase de facer regos na curva de nivel que teña moi pouquiña pendente para facer que a terra que ia marchar se nos quede aí retida e a vez estemos colleitando agua. Entón, claro, xa vedes que esta auga queda aquí retida e vai ir infiltrando moi lentamente polo terreno e desta maneira conseguimos que circule dunha maneira moito máis lenta. E que vantaxes presenta este tipo de método? Bueno, as ventaxes pois todas. Non desperdicias tanta auga, non? A auga, polo xal, canalízase cara aos regatos e vai para o río, co cal, pois, aparte da auga van microorganismos e este xeito, pois, se queda auga ou parte da auga e moitos dos microorganismos, pois, tamén se quedan na terra para enriquecela, non? Por tanto, para que sea máis fértil. Temos ese repolo dos que imos falar agora, pero estamos con Javier Miranda, queríamos preguntar, é curiosa, non, esta iniciativa, esta técnica, sementar auga. Bueno, os que somos do medio rural, de toda a vida houve praos de regadío. E de toda a vida ibas aos camiños, ibas a mañar, ibas... Claro. Entonces, para min, pois, é algo que está ben que se recupere, pero novedoso, eu penso que non. E aproveitando que estás ti aquí, que tes sorte e que traballas no campo, o tempo que pasa co tempo? Que está todo porque eu non tuve en frío aínda, desde que... Iba a dicir desde que empezou o inverno, claro, o inverno non empezou aínda, que empeza o día 20 e pico. Empeza dentro de... queda case un mes. Pero que che chama a atención do tempo? A mí chama a atención de que este outoño comportouse como unha primavera. De feito, mira que repolos, que isto non se conseguía... Polo calor ou que? Polo calor, sí. Calor, humedad, abono, condicións perfectas e de feito, tiramos ao mellor 2 ou 3 hectáreas de repolo porque chegou un momento que creceu tanto que arrebentou. Carai, pero entón non vos preocupa esta situación? Claro que nos preocupa. Ven todo a destempo. Nos agora estamos recollendo a verdura que tiñamos que recoller en xaneiro e febreiro. Entonces, eso que vai implicar que no mercado non vai escasear algún tipo de produto. E agora en decembro, que xa é mañá, non? Mañá xa é decembro. Sí. Non era cando se empezaban a plantar as cebolas? Empezábanse a facer os semilleiros. Bueno, a facer a semilla para despois facer o trasplante en marzo. Claro, pero todo isto é verdade que depende moito do clima. Ao final, as cousas son así porque o clima era así. Se o clima cambia,
Ao final, ao mellor hai que cambiar tamén. No, a ver, o que se intenta facer é que os semilleiros, cousas máis delicadas, pois se fai en invernadero, ou se fai cun pequeno, se para a casa, cun pequeno plástico, se fai un pequeno cubertizo, faise un bancal para que quede salvaguardado da Os auga. semilleiros facelo en invernadero. Efectivamente. Os semilleiros debes facelo, o semilleiro da cebola debes facelo nun menguante, debes facelo aí cando nesa semana que tes de xogo, entonces, pois, non sirve dicilo, no, fago dentro de 3 meses. Porque recordamos que o que vai debaixo dentro da terra na menguante. O que vai arriba, o que vai arriba na crecente. Acordabas Segundo os horticultores, outros dixeron que non lles importaba o estado da lúa. Pero él sí, él fíase da lúa. No, eu fíome deso tamén, home, sí, claro. Como non vai influir a lúa? Influyenos en todo, non vai influir. En todo. Claro que sí. Porque somos lunáticos, é así. De aí ves a... No repolo que falas agora, ese repolo que tes aí é precioso. Sí. Tamén influye que se vendo que está máis bonito. Sí, sí, totalmente. Sí. En todo. Totalmente. Este repolo, pois bueno... Está precioso. No. Este tería aquí unhas mordeduras, pois posiblemente dun caracol ou tal, pero si morde por estas zonas, pois xa queda descartado, é dicir... Sí, porque aquí ainda non tanto, non? Porque aquí na folla de fora... No, aí non tanto, non lle daría tanta pena, pero claro, ahora que a reducción de fitosanitarios e demás... Pero queda descartado... digamos que quen comeza esta cadea de descartes entendo que é o cliente que di non collo isto e entenden, os que venden, os distribuidores entenden que teñen que ter a verdura e a froita bonita. Pero vos autodescartades xa. Total, isto quito que xa non vou vender. Ao final a culpa morreu sin casar porque era moi fea nai da quixo. Entonces, nesto, de quen é a culpa? Pois a culpa é do consumidor, a culpa é do intermediario porque neste caso se ve que o consumidor non lle colle ese produto por dicir non mo traigas porque non o vendo para como vas traer, que é o lógico. No, eu creo que a culpa é nosa do consumidor. E a culpa tamén eu teño parte da culpa. Os agricultores temos que deixar de producir tanto e intentar concienciar o consumidor de que porque un produto leva aquí unha mordedura dun caracol... Estamos vendo agora imaxes, por exemplo, estes tomates. É perfecta, é boa igual. Estes tomates tamén. Todo iso que estamos vendo. Sí, isto froita feas, Eso acabaría na basura. Non vendes nunca, non? No lineal do supermercado e non sale nunca. Bueno, sí que os vexo cando se venden todo empaquetado para facer puré de verdura. Bueno, sí. Aí suelen meter un pouco esas hortalizas un pouco máis feas. Home, o que teñen que ter outra saída, claro, que é unha pena criminal, é que se tire. Nos ahora mesmo a salida que estamos dando, a salida que se está dando no 2016, no que eran as antiguas instalacións que tiña miña mãe dunha cuadra de leite, pois metemos aí uns animales, facemos cebo de vacas con todos estes produtos porque é unha lástima e ademais sale unha carne excelente. Que pasa? Que hai que... Tiramos unhas 600 toneladas, temos hoxe 90 hectáreas en produción, tiramos unhas 600 toneladas de produto ao ano, é unha animalada, sigue sendo unha animalada. Entonces hai que intentar darlle valor, intentar concienciar a xente, de feito... Habría unha maneira, está se me ocurrindo a min agora, porque tú, claro, tú vas ao supermercado, eu vou vendo os repolos e eu collo o que me parece máis bonito. Entón, claro, o que veña despois vai llegando outro. Se houbera unha persona que dixera, dame un repolo, toma, tocouche este, levo, xa está, non hai máis peligro. Protestaría. Bueno, pero ti podes decir, no, prefiro aquel. Protestaría. No, pues tocou este. Eso, para min, bueno, eso é educar, non? Sí, eso é educar, dicir, no, a usted tocou este repolo, toma o repolo, que o repolo está... É que está ruído aí, está perfecto. Bomba, outro día tocarache outro. E informar de que están, claro, tamén a educación está en parte disso. Informar... Por exemplo, non simplemente o que tiñamos antes na man, que tiña un lixeiro de defecto. Esa parte, que mal ten? Cómese. Sí. Sí, si tú vas cociñalo e despois non lle vas a ver se era bonito ou non. E o pimento ao final quérelo para comer, non para sacar unha foto. Porque iso que, bueno, pero agora sí que somos de sacarlle fotos ás comidas. Pero que foi unha rascadura? Sí, eso foi unha rascadura, que poñemos uns cordós para que non se tumben co aire, e de rozar... Claro, presionou un pouco. Presionou e aí e fixo ese... Pero tú vas ao supermercado e tú ves estes dous, e habendo este, colles, levas este. Claro. Ahora, se dixera, Antonia, dame un pimento, toma, este foi o que che tocou, lévalo, isto está, acabou. Cando se venden este tipo de produtos? Véndense en algún momento que non hai estes. Claro. Entonces, non hai outro e colocas. Faladosme tamén daquela pataca. Sí. Hai unha pataca aí, Roberto. A pataca que lle deu como un raño. Sí. Este é descarte todo. Esta pataca, esta sería a que se consume. Pero como? Esta non se vende? Esta non se vende. No. Esta que teña unha mão non se vende? Nada, nin esta. Mira, todas... Te compro as patacas, cólame todos os descartes. Bueno, pero esta sí que a compraría sin problema ningún. Pois,
nunha cadena non valdería. Vai che dar un pouco máis de traballo a hora de pelala? Era o que lle dicía eu, porque de sabor de calidade vai estar perfecto. Pois deso podes tirar o mellor 300 toneladas ao ano. Pero vamos a ver, entón, eu que faría é a esta pataca, esta que está perfectiña, esta a 3 euros e esta a 2,50, e xa está. Claro, pero o consumidor neste caso leva un porcentaje dunha venta. Canto máis venda, mellor. Si ten da pataca de segunda, vai cifrar menos, vai levar menos porcentaje, por iso tampouco non a queren. Pois é un problema no que estamos todos implicados e, dende logo, deberíamos ter unha solución, porque hai moitísima comida que, ao final, se tira, ou, polo menos, aproveitádela. Tírase sen razón alguna. As cebolas, bueno, as cebolas tamén trouxeche algunhas que están máis feas. Claro, porque a mitad da lá serían as comerciales, estas serían as que se comercializan, e isto sería o que se tira. Pero que estas parece que están pasadas. Non, estas cebolas, tú pélala. Está perfecto. Esta cebola pélala, quitarlle a carapela e é igual de boa, de nutritiva que a outra. Que é a carapela? Que lle pasa a outra? Bueno, esa, pois, unha rajadura por a mellor por o estrés pola sequía, porque un insecto se lle puxo aquí e lle comeu un trociño ao crecer, abriuse, 50 cosas que poden pasar. Pero que estas están preciosas, Claro. Pero o que se vende é o que está precioso. Sí, señor. Na froita pasa que, a veces, normalmente, a que está fea é que sabe mellor, Claro. Porque tú, cando ves as mazás todas bonitiñas, todas perfectiñas, todas iguais, eu aí xa desconfío. Porque eu, cando era pequena, vía a árbore ali ao lado da casa das mazás, non estaban todas iguales. Ao final non sabe a mazá, sabe a cera que leva a mazá. Efectivamente. Pero, bueno. Aí está. Ben, dicías que co cambio do tempo, este tempo que está tolo, que estades agora recollendo repolos. Trouxestes un repolos para recoller agora mesmo, non? Temos o rizado e este. E o liso, picudo, Lorena, ten varios nombres. Perdón? Lorena? Sí, dependendo da zona de Galicia. Este que tes aquí? Sí, este chamanlle, en moitos sitios, chamanlle corazón de boi. Eu non vi nunca este. Como non? É un repolo? É un repolo, sí. Así en pico? Sí. E é o repolo que está de moda. En pico así como este? Sí. Pois, de feito, o que merco eu, cando fago repolo, este. Que dices? O repolo foi redondo toda a vida. É máis dulce, é máis digestivo, para min sabe mellor. Pero é galego? É galego, sí. Mira, é tierna esta folla, Sí. É moito máis blandín que este repolo. É máis difícil de producir, porque os insectos todos se van a este. E os caracoles todos se van a este. Pero a folla... Porque está máis rico. Porque está máis rico. Vale. Nos de feito, se o plantamos xunto, a este nunca van. Vale. Tamén o tedes como técnica de salvaguardar estes. Ben, o repolo, que é unha verdura que agora mesmo está ben de prezo, non? Sí. Que ademais ten moitos beneficios, non? Sí. Sobre todo po que o planta. Sobre todo ten beneficio po que o planta. Dicen o repolo ten moitos beneficios. Todas as verduras teñen beneficios. O ideal aí é combinar. Pero eu sempre insisto, que non sou médico ni moito menos, pero que se debe comer o produto de temporada. O produto que nese momento está de temporada porque ten máis vitaminas, porque non pasou tempo este repolo, ben veis que non pasou dúas semanas nunha cámara, ni no mercado, córtase, vai fresco. E é natural. Exactamente. E de proximidade, sempre vai estar mellor unha cousa que se fixa a teula, que era unha, con todos os respetos que veu de Chile. O patrailo de Chile, pois, bueno, hai que contaminar máis e chegan outras condicións, non? Efectivamente. Pois... Ui, temos teléfono, probablemente sexa unha consulta. Voy ali. A ver se lle damos solucionar. Sempre hai que contestar algo. Quen anda aí? Son eu. Moi boas. Mira, buenas tardes. Moi boas tardes. Era para preguntarlle a ese señor dos repolos. Sí. Porque os repolos collen a potra en baixo, fai así unha verruja, e despois collen a potra e non desarrollan, secan. E os que se plantan, os sementados igual, non collen raíz. De que é iso? Bueno, pois a potra é unha enfermedade, efectivamente, é un hongo que o que fai é asfixiar a raíz. E despois salelle uns núdulos nas puntas por onde teria que absorber os nutrientes e termina secando no que sería a planta. De que é debido a eso? É debido a que unha berza é da mesma familia ca o repolo. Son coles, non? Son coles, son das familias das brásicas. Un nabo é da mesma familia tamén co
co repolo. Entón, inan que rotemos a terra, se o estamos rotando ca mesma familia, o repolo debese plantar cada 4 anos, cada 4 ou 5 anos, non se debe repetir o mesmo cultivo, porque pode haber unha infección, unha pequena infección, e para que non se transmite. Eu planto repolo nesta finca e ata 4 anos non podo volver a plantalo aí? Podes, pero arriesgas hasta que che colla a potra. É como a horta... Eso cas berzas, co repolo, sí, con todos os cultivos. É coliflor... dicir, sí. E dice, non, é que eu rotei con nabos. Sí, pero son da mesma familia. Non vale, tens que rotar con maíz. Con maíz, con cereal, con a cebola, con a pataca, con a fava. Que ben explicado. Algo que non sea da mesma familia. Perfecto. Non o poderíamos explicarnos mellor. Como te chamas? Que dixeches son eu? María, pero entón non se lle pode botar nada á terra? Podes meterlle unha emienda cálcica, o cal de toda a vida. Unha amianda cálcica? Sí, podes incluso... Espera un momentiño que te paso co meu marido, que ele entende. Aí falache, que é o que sabe falar inglés, claro que sí. Como se chama o marido? ¿Qué? Antonio, ¿cómo te chamas? Suso. Apunta aí, amianda cálcica. Enmienda cálcica. Enmienda cálcica. Sí, un cal de toda a vida. Vale, bótalo no pelo a ducharte. No, esa é para botarlle a terra, non? Sí. O que se bota de toda a vida, a cinza, a mesma cinza que sacas da lareira. Cinza? A cinza, sí, o resto de queimar a leña, pois eso tamén lle valdría. Pero máis importante para a potra, para ese hongo, é a rotación de cultivo. Hai que rotar de cultivo, Suso, plantarlle po millo. ¿Qué? Que hai que rotar de cultivo. Sí. Entendes, Suso? Hai que rotar de cultivo. Claro. Hai que poñer outra cousa, que non señan... Hai que ir cambiando, pero non vale poñer coles. Vale. Non vale poñer coles, nin grelos, nin algo que sea da mesma familia. Da familia da... marihuana ou algo así, outra cousa. Millo. Vale. Quen planta a horta, tío ou a muller? Planto eu. Sí, seguro? Sí. Vale. Tedes repolo xa? Temos, sí. Ai, non? Sí. De que te ríes? Vale, hai algunha dúda máis, Suso? Non hai máis dúdas. Era iso. Pois moitas gracias por chamar. Vale. Unha aperta. Gracias, Roberto. A ti. A muller dixo, Suso ponte aí, Suso non se quería poñer. Eu creo que Suso non sabía con que estaba falando. Suso non quería falar, dixo, ponte aí tú. Suso viña da siesta. Estaba ela perfectamente falando. Ela estaba perfectamente falando. Vais a poñer o meu marido, porque era de comprar, e dixo, para comprar, compré. Sí, exactamente. Ia lle preguntar a Suso se sabía que era romanesco, pero xa dixo no. Enmienda cáustica, como é? Enmienda cálcica. Enmienda? Cálcica. É nombre científico por darlle algo de... É o cal de toda a vida. Este branco que se botaba cando plantas patacas tamén, non? Sí, é eso. Cal? Sí, cal. Ou cinza. Exactamente, tamén vale. Moi ben, falabas de que antes este repolo, que se chama picudo, liso ou lorena, que estaba de moda, pero que está de moda é o romanesco, parece ser, non? Sí, este... Pode abrilo, non? Sí. Que teño curiosidade. Sí, é como a coliflor por dentro. Porque parece de goma, Sí. Pesa, Parece denso. Parece de mentira. Isto está... Estás dicindo a verdade, Roberto, que nunca probaches isto? Seguro que sí, pero... O romanesco está de moda, puxose fai 4 ou 5 anos, puxose de moda o brécol, por exemplo. Eso, pois... O brécol, ainda hai xente que o come. Sí. Ainda hai xente que o come. A xente... Non se deu cuenta de que non se comía, sí. A televisión nestas cousas ten moito que ver, sabes? Pois que sale un médico dicindo pois que hai que comer brécol, e esa semana todo Dios pide brécol, que sale que hai que comer coliflor. Entonces, pois a xente vai no probando. Por dentro é coliflor, eh? Sí. Bueno, supor de lado parece un árbol de Navidad tamén. Pero por dentro é branco. Sí. A mí recórdame un templo camboyano. É maravilloso, é fermosísima esa verdura. É coce igual, non? 15 ou 20 minutos. O mismo. Ole malo cocer. Porque parece que está máis duro, eh? Sí, pode ser. Pero son os mismos minutos, 15 ou 20 minutos. Sí. Pero que ten, se cabe, menos sabor que a coliflor, non? Para min, sí. Ten un sabor distinto, sabe máis a verde. Sabe máis a verde, a min gustame máis a coliflor, porque a coliflor
Si a fas cun pouco bacon, colle o sabor a bacon. No, te fastidia, claro. Se a fas cun pouco de lacón, colle o sabor ao lacón. Isto ten máis sabor propio. Isto se faz con a tarta de chocolate, isto é unha maravilla. Por iso nunca me convenceron as troitos. Un peixe que fan con xamón dentro é como que algo lle falta, non? Sí. Moi ben, pois romanesco, que tamén está de tempada, non? Sí, exactamente. Comer de tempada, o que veña da horta, tempada, que agora temos de tempada, que temos? Temos o repolo, do romanesco, as coliflores, que máis temos? As navizas. A naviza? Sí, que máis hai da horta? Hai a celga, hai espinaca, pero bueno, xa non é tan típico. Cousas que se poden comer, digo. Xa non é tan típico de aquí. Agora cada vez máis a xente come a celga e a espinaca. Outra cousa que está agora moi... a celga na casa a xente, verdad? Outra cousa que está moi de moda aquí agora é a alcachofa, pero... A mí é unha cousa que non me gusta. Non che gusta? A mí sí. Me alucina a alcachofa. O que pasa é que dá moito traballo facelo. A mí non... Pero dáse ben aquí ou que? Sí, dáse ben. Aquí dáse todo. Aquí dáse todo. Recoméndanos todos os días unha compañeira de redacción que tomes un bocata de alcachofas con maionesa e anchoas. É guarrada, por favor. Recoméndase bocadillo, ainda non o provei. Eu saco a alcachofa e meto un pouco de queixo e valme igual. Tamén é certo, tamén ten razón. Pues moitísimas gracias, Javier. Gracias a vos. Decías que hai xente que ainda come brécole a celgas, pero tamén hai xente que come algas. Raquel Atanes, como vais a empanada feita con masa de algas, que antes ulía moi ben? Pois vai avanzando, non porque vos botedes unha man, que aquí estamos Carmen e Maisé, bueno, ela cas mans na masa, literalmente, e eu aquí a voltas co rustrido, que Carmen, eu penso que isto xa está preparado para engadirlle as algas, non? Pinta ten, sí, señor. Sí, eu creo que agora xa é o momento de empezar a añadir. Pois veña, iso que o remexo e ti bota non vai a ser que estrague toda a receita. Que lle estamos botando exactamente? Mira, agora mesmo botamos as 4 algas. Aquí hai leituga de mar, aquí hai nori, espagueti e guacame. Todo iso nesa culleriña que vai? Sí. Chea de sabor, entendo? Deshidratadas, que serían frescas, pois serían moitísimas máis. Potente sabor e moitísimas propiedades, ademais, que teñen as algas, non? Pois mira, ten fósforo, magnesio, potasio, vitamina A, o sea, ten todo o que pode ter un produto con moitísimos nutrientes. Que maravilla. E ainda por riba, produto de proximidade. A masa tamén leva algas? Mira, e agora, sí, a masa tamén leva algas. Esta botella imantalia, xe mezclei así, con imantalia, porque lle dá un pouquiño máis de textura a masa. E agora aquí vou añadir esta auga, que xa leva auga un amacerado, leva viño, e lle vou añadindo, porque hai que ir pouquiño a pouco amasando. Ainda temos aquí para un anaco, así que se vos parece, quedamos por aquí. Eu remexendo e ti amasando, vale? Eu amasando. E vostedes estean atentos, porque hoxe imos facer empanada de xarda con algas, que a mí me parece, por exemplo, unha receita deliciosa, é sorprendente, pois para poñer os convidados que teñan, por exemplo, en Noiteboa, non? Que para sorprender para ben a eses convidados agora que chegan esas ceas de Nadal, que víamos tan lonxe, pero que en realidade están xa aí a volta da esquina, non si, Juan? Pouco a pouco achégase o Nadal, tempo de reunións familiares e grandes xantares nos que os que estamos lembramos con agarimos que xa non están. Pois tamén, no noso corazonciño, deberíamos ter presentes aquelas familias máis necesitadas, aportar o noso graniño de area e axudar a facer deste Nadal un Nadal mellor. Miles de familias necesitan a túa solidariedade para poder comer. Colaborar cos bancos de alimentos é tan fácil como doar na caixa do teu supermercado. Elixe a cantidade que queres doar e converterémola íntegra nos alimentos que máis se necesitan. Doar na caixa non ten desperdicio. Colabora no teu supermercado. Súmate á gran recollida. Colaborar cos bancos de alimentos nunca foi tan sinxelo. Cando vayas facer a compra e pases por caixa, lembra que un pequeno xesto é unha grande axuda. Quedan 2 días para o momento máis agardado do ano. María Mera foi a primeira. Lucía Pérez encheu de maxia o noso plató. Quen vai inaugurar este ano Nadal en Galicia? Con
Coñecemos a elixida. Oxe, no quen anda aí. Iso é o que máis te chama a atención a ti, non? Escoitaxe isto, Juan? No, escoitalo. Está nos dicindo aquí... Carmen, que o que máis estábamos ahora vendo, estamos dicindo que celebramos 600 programas en todo isto para venres. E dicíanos Carmen, que máis chama a atención que falemos tanto sin decir nada. Dixo. Bueno, non dixo, pero quería dicirlo. Non dixo así, foi máis diplomática, Esta é pero... unha encerrona, pero encerrona. Nós aquí o que queremos é, únicamente estamos para darlle luz e altavoz á xente que fai cousas tan interesantes como as que faz ti. Que son empanadas e pizzas de algas. Sí, señor, sí, señor. E neso estamos, non? Con que estás Mira, ahora... Xa temos aquí a zaragallada, E o ora, vestido está xa pochadiño. listísimo. Pimentón. E 5 tipos diferentes de algas. Queres que lembremos cales serán? Sí. Mira, traballo con ulva, que é leituga de mar, traballo con espagueti de mar, traballo con imantalia, bueno, imantalia que é o espagueti, e nori e wakame, que é unha folla alargada que ten un... O que pasa que eu, mirando as así, me parecen todas o mesmo. Voulle porque botar xa o están secas, pimentón non? e devolves aí. O pimentón, eu sigo remexendo, non? Claro. Tu non tiñas unha culler de madeira para non rayar a tixola? Isto me puxeron, eu tiro con isto. E encima lle botas culpa a outra persona. Quen anda aquí tiña cocharas, Andamos escasos, sí, pero non pasa nada, non pasa nada. Bueno. Isto é resistente. Estaba dicindo as distintas algas que... Claro, eu recolectamos todas as algas, fago todos os procesos, despois chegan dos lavados e tal, deshidratámolas. Para que ti vas á praia a collelas? Sí. Eu son mariscadora e panadeira. Ti vas á praia e colles as algas? Claro. Pois van a un sitio para lavalas? Sí, no obrador, lavoas, teño un deshidratador, deshidrato, Pícanse? un muiño de algas. Como un muiño? Carai. Sí, hai un muiño. Pero móense como ao millo ou que? Parecido. Pero é para cortalas? Claro. Ten un caparazón, vas botando, e cando están secas, e iso vai moendo. Estas están todas deshidratadas. Claro, para que teñan o proceso de secado moi bo para despois poder mantelas durante o tempo. E manter as propiedades e ese sabor que lle dan a todo o que lle botemos, non? Sí. Cantos kilos apañaches este ano? Eu creo que foron cerca de 6.000 kilos. Que Caramba! Tú sola, non? Vas a apañar tú sola 6.000 kilos de alga? Sí, bueno, pero teño 3-4 meses, Da, sí, son kilos, pesan moito as escurridiza, algas. a alga sí. escurridiza, que non é... Bueno, Esvara. hai zonas ali precisamente... Ali en Esteiro é onde as apañas? Claro. Temos unhas zonas que son proclives a este tipo de alga. Tú xa preguntamos máis veces, pero tú podes coller alga onde che dí a gana? No, eu Non teño podes ir á praia a coller alga, ter un ti. permiso de a Consellería de Omar. E que nas secas, porque eu sí recordo, hai moitos anos, recordo ver... Pois, bueno, lentilla. que os compañeros se vai todo ben porque... Todo en orde, eu sigo remexendo. Alguén caeu ali. Decía eu que eu sí recordo, hai moitos anos, ver a xente que iban as secas con un burro e con carro para recoller as algas para empregar como abono. Claro, ahora eso está prohibido. Xa non se poden recoller como abono, está prohibido. Pero sí, antiguamente pois sí que se facía. De feito, hai por aí unhas fotografías que eran de Ruth Andersen, creo que era, que nos anos... Sí, recordo ver esa publicación. Esa publicación, bueno, pois eso quiso decir que xa antiguamente aquí se recolectaba. Ibas en nas secas, cando había unha seca moi grande. No mar, que dicir, cando había unha marea baixa... Claro, eles collíanas cando a marea baixa quedaban as algas. Bueno, eu teño que ir ca marea baixa, porque non teño barco, entón teño que utilizar cando a marea está máis baixa para poder chegar a onde están todo tipo de algas. Vou facer un inciso porque isto xa o teño no punto, non quero que se nos pase. Sabes ti. Sí, no, porque xa me explicou Carmen como tiña que estar exactamente. Perfecto, A que sí, alumna aventaxada que estiven tomando boa nota do que me dixeche e non quero que se nos pase, así que imos avanzando coa receita, verdade? E agora que faríamos? Pois mira, agora hai que botar vamos a botar a xardiña, vale? A xarda, porque a xarda é un peixe típico daqui, sabes? Ten moitísimas propiedades tamén, entonces así damos unhas voltiñas e agora xa hai que encher e listo para meter ao forno. Para meter ao forno. Que vos parece? É moi boa pinta. E ten moi boa pinta esta que estaba enseñando aquí, que me parece espectacular, de bonita ademais, esta empanada de bacallau e algas. Sí, esas van ultracongeladas
listas xa para consumir, sácalas, deixalas desconxelar, se lle queres dar un golpiño de calor no forno daslle, uns minutiños, listo. Pero se non lle queres dar calor, tú desconxelas, cómela desconxelas e listo, sí, son moi prácticas. E estas que non veñen conxeladas, canto nos duran na casa se as levamos? Porque teñen unha durabilidade bastante boa, non? As conxeladas, dices? Estas. No, eu solo fago... As conxeladas, sí, as que comercializas. Sí, eu solo traballo en conxelado. Unha vez estean desconxeladas, canto nos duran? Despois de feitas, boto 15 días ou así. Pero é que é unha de algas con polvo. Sí. Aparte está de ración. Teño de polvo, teño de bacalao, teño de atún, teño de xarda, hai de setas e algas e hai de 4 algas tamén. Que son as veganas, sí. Pois imos seguir coa empanada, pero se vos sorprende unha empanada de algas, vai vos sorprender tamén outra proposta gastronómica. Non é para nós, pero imos coñecela agora, porque imos coñecer unha comida diferente que lles podemos ofrecer ás nosas mascotas. Latas de peixe, Maruxa Camiña e Miguel García. Boas tardes. Porque vos facedes penso, pero con peixe natural, non? Que dicir, comida natural para as mascotas, ou non? ¿No? Sí, nos facemos comida natural para as mascotas. Vale. Pero en realidade non é pienso. Son latas de conserva. Juan, estamos te dicindo toda a tarde. Non é pienso. Vale, non é dicindo toda a tarde. Non é pienso, é conservas para mascotas, sí ou non? Sí, tal cual. Pois pensamos que son latas en conserva. E como facedes, Maruxa? A ver, as latas de conserva son as de sempre, as que levamos comendo toda a vida, e máis en Galiza que temos tanta tradición conserveira e as nosas mulleres conserveiras son as que as van seleccionando e as van poñendo man a man como se fixo toda a vida, non? E ademais en Cangas tivemos unha gran fábrica e tivemos varias fábricas que agora xa non queda ninguna, pero quisemos seguir esa tradición e elevamos a alimentación animal. Pero que leva, de que hai? Ponme exemplos de que conservas hai para as mascotas. Pois temos a de sardiña de toda a vida, a de sarda ou rincha, temos tamén a de atún, que, bueno, son migas de atún, que agora imos modificala cara ao que sería máis ben trozos de ventresca, porque para a palatabilidade dos animais é moito máis rica, moito saborosa. E temos tamén despois dúas máis especiales que son o mexilán de labio verde, que é o que estamos mirando aí, e o fígado de rape. O mexilán de labio verde non é o galego, pero porque ven un pouco da tradición dos maoríes, que se fixo un estudio que sei que os maoríes non teñan problemas de osteoporosis e reumas e demais que sufrimos moitos os galegos, e resulta que era porque comían moito mexilón de labio verde. É que moi interesante isto que comentas, porque é certo que ao mellor nos chama un pouquiño a atención este tipo de menús gourmet, digamos, para os nosos peludiños, pero que temos que concienciarnos de que unha boa alimentación, unha alimentación equilibrada pode estar directamente relacionada coa súa saúde, coa súa longevidade. Hai que coidala dende que son pequerrechiños para que logo, pois o canciño, o gatiño, etcétera, estea máis sano durante máis tempo, como corre ca xente, vamos. Totalmente, é dicir, bueno, os médicos non lo digan, nos, que non tomemos tanta porquería por aí, sino que nos centremos na nosa saúde coa alimentación. Pois nos, seguindo un pouco esa premisa, e sendo amantes tanto dos gatos como dos cans, nos principalmente temos cans, pois basámonos niso e vendo todas as propiedades que ten o peixe e sendo da costa como somos, pois empezamos un pouco a facer o estudio sobre o que son as conservas e todos os beneficios que prácticamente son os mismos que teñen para os humanos, para os cans e para os gatos. Maruxa, con todos os respetos para o colectivo de cans e de gatos, digo, con todos os respetos, pero estaba vendo unhas imaxes aí de que estaban botando unha lata de mexilóns a un can. Sí, pero parece comida para nós, con todos os respetos para os cans. Sí, a ver, é comida de grado humano, é dicir, faise nunha fábrica de conservas para humanos e poderías comela ti. A única diferencia é que non ten ningún tipo de engadido, ni activo... Non ven con escabeche, digamos, claro. No, tampouco ten sal, non ten
Normalmente as conservas de humanos sempre a mellor se lle bota algún saborizante, ou aceite, ou sal, evidentemente. No, así como se do mar se fai o proceso de conservación, é simplemente o produto tal cual levado a conserva. Supoño que teredes probadores oficiais, non? Caninos e gatos. Teredes xente na cans e gatos na familia que lle daredes a probar a ver como saen mellores as latas. Sí, a ver, nos antes de sacar o produto ao mercado fixemos un montón de probas con diferentes, bueno, non sei se máis de 200 cans. Evidentemente, nos sí que nos movemos nunha comunidade bastante ampla de xente que ten moitos cans e a verdade é que foi en xeral un gran éxito. Incluso cans que o mellor non eran moi comodoriños, pois dándolle pouco a pouco, pois incluso o mesilón, que a veces costalle un pouco máis por o tipo de textura a certo tipo de cans ou de gatos, dándolle o propio amo o ese mesilón e tal, despois abrir a lata e se volven tolos, tolas e tolos. Pois fantástica iniciativa, sobre todo porque decía Raquel, para coidar as nosas mascotas. Maruxa, moitísimas grazas por falar con nós. De nada, a vos, gracias por tomar. Viquiño, viche as latas. Sí, tiña boa pinta. Eu nunca vira un can comendo mexilos. Non sabía que os cans comían mexilos. Bueno, os cans son menos exquisitos que os gatos, non entendo eu. Pero o can ten fame, Bueno, hai de todo. Que o meu é un sibarita, que, bueno, temos que cociñar... Bueno, o meu can come, é que non sei se isto se pode dicir, porque vanme dicir personas e vostede en Plaza de Castilla mañá mesmo. A culpa non é do can. A culpa non é do can, como vai ser do can? A culpa é nosa, pero come peixe azul un par de veces a semana, come verduras, come proteína, todo moi equilibrado. Fixemos un análise. Hai un par de semanas, xuro xo. Sí, claro, ir controlando. Pois hai que ir controlando, sí, señor. Non tuvera colesterol, poñe un chaleco reflectante que di un paseo polas mañás por ali. Pois eu e analítica fenomenal, claro que sei que coidar a alimentación. Facede vos as analíticas, a ver se vos salen a vos. Non, a mí. A mí xa che digo que non, seguro. Carmen, tes mascota ti? Pois casi estou por adoptar 4 gatiños, porque apareceron ali moi pequeniños, non hai quen lle dé de comer e aí lle estou dando. Non te vas a arrepentir, Carmen. Bueno, son 4. Son 4. Bueno, non pasa nada. Hai nos que esterilizar, porque pobres. Pero dan peniña. Claro que sí, pero tamén dá moita compañía e moito amor. Carmen, hai que pechar a empanada e poñer no forno. Como recende isto, cheira fenomenal. Pois veña, Pero as vamos alá. pizzas que había aquí antes, onde van? Mira, escondidas. Vale. Eu xa pensei que pasaran a mellor vida, porque aquí o equipo... Para que as agachas? Ai, que boa pinta. Estas son pizzas feitas con masa leva algas? Sí. Podense tocar ou está moi quente? Pero que me dis? Pois isto hai que probarlo. Toma por aí. Mira, pa aquí. Sí. Ala. Que pinta? Anda. Ui, perdón. Que Isto é unha maravilla. Que pinta? Hai que ir cortando algo deso. Pois hai que ir cortando, Carmen, eu veña. fixenche isto que non sei se empregaste, fixenche un A e un X de alga e xarda. Mira, fixaste moi ben, porque donde esa é unha fórmula tamén para que vexamos o tipo de masas. A masa, cando está ben feita, o collela así, ves, cando está ben amasada, cóllela e fai como un trociño de papel. Está fina esa, eh? Claro. Bueno, eu non o fixen tamén. No, pero quero dicir que... Ten que quedar así, case transparente. Claro, a masa, para saber se está ben o amasado, hai que ir facendo para que faga un pouco de papel. Se non, necesitaría amasado, que é onde están... A ver, que estamos aí amasando. Bueno, penso que case se me ve a min, case se me ven a min a través, moi finiña, moi finiña. As pizzas son para o público, que o merece. Sí, señor. Pero hai nos que cortar, non? Sí. Pero bueno, a ver, eu creo que a pizza hai que cortala, pero mellor casi cunhas tixeiritas, verdad? Eu tiro de tixeira tamén, para a pizza. Vas cortar a pizza con tixeira? Sí, a que sí, Carmen. Moito máis práctico. A pizza cortase como se cortaba na antigua Roma, así, a cachos. Bueno, non, esta non. O noso público vai a pizza de hoxe. Pois ten unha pinta E a maravillosa, empanada verdade? tamén cando se teña feita, eh? Eso canto tempo vai ao forno? 20 minutos. O forno está a tope de... Pois vamos facer unha cousa, Carmen, cando teñas a empanada, agora metémola no forno. Nos vamos a seguir facendo cousas que facemos cousas. O forno está sin querer desincinerar a alguén. Bueno. Gracias a isto non estás pasando frío. Tamén é verdade. É verdade. Perdón, antes de despedirte, este pan que estou comendo eu de que é? Ese leva alga nori tamén, leva os extractos de algas, que son estos, as maceracións.
leva extractos de algas. Pan de alga. Sí, Pon sí. unha hamburguesa ten boa pinta tamén, Que se están vendendo de maravilla. E aparte que ten moitísimos nutrientes. Ao levar os extractos das 4 algas, é o que lle dá ese proba. Proba un cachiño? Non come pan. Eu como, bueno, Sí, non como sí. outra cousa que non Mira, sexa pan. Ten como un aceite ou que? Leva aceite tamén, sí, sí. Leva aceite, pois se me pega nas mans un pouco, Pero, sí. bueno. No, pero está buísimo, Decididamente non me vou presentar ao campeonato de cortador de pizzas. Que eso cortase, con que cortache? Traeme unha motosierra. No, eu creo que eso ten que ser... encima nunha tabla de madeira, Claro. San Manuel. Eso non lle podemos dar a ninguén. Mira como deixou iso. Non te queimes, Ala, no, listísimo. Mete aí, listo. A ver. Aí vai. Aí estamos. Bueno, isto... Esa de que é? De que é esa pizza? Esta é vegetariana. Anda. Espera, déxame cortar. Juan, eso non corta. Mira. Pon un poquillo de orden aí, Carmen, que senón Sí. están a desbotar. Coisa moi impaciente, entón se algo non vai, remexo con todo. Bueno, pero non importa. Ti calma, con tranquilidade. Que diferente. Non hai presa, Juan, que hasta as 6:30 non hai pandir. Claro. Non te razón. Esta é vegana, logo que leva exactamente? Vegetariana, sí. Leva crema de queixo con 4 algas. Perfecto, pues nada, pues xa repartiremos entre o público, non, todo isto. Agora sí. Hai que cortar todas as pizzas e repartirlas entre o público e despois para a lamparada. Bueno, pois se así de 15 minutos, repartir... non? Dixeche, Carmen. Sí, máis ou menos, sí. Veña, pois esperamos para a empanada. Pues mira, pois entre tanto, imos ver se repartimos cartiños. traballar, Deixámoste vamos por aquí na traballar. cociña. Moi ben. E nos imos para acá. A comida en vos mans. Veña. Pois veña, mentre Pasamos eu por corto. aquí, porque chegou o momento de seguir desvelando pistas para o Nimbaca Nimboy deste mércores que lles pode facer gañar 500 euros, nada menos, Imos coa segunda caixa, segunda pista. Que pasou agora? Non pasa nada. Hoxe ten a tarde... Descubrirás Que lle algo. pasa? Que lle pasa? Non vou dicir absolutamente nada. Xa me fixeron. Demos un aplauso antes ao público porque fixo casi un minuto sin equivocarse ao ler. Bueno, el Sí faino o no? moi ben Sí, todas sí, as sí. tardes, claro que sí. Casi un minuto. Que me fixestes? Que me fixestes? Non Vou fixen levar unha absolutamente sorpresa. nada, non podo rir por algo. Non sabe de que ser. Home, non, Que? ten explicación. Ten unha explicación. Metín aí as chaves porque pensei que será a terceira, puxome nervioso. Metínos aquí. Ti mira isto. Ti mira pasa isto. Non pasa nada. Hoxe fixeches o trileiro, non? Vas cambiando de sitio. Hai O que día ter menos cuidado, porque pensado... se alguén me quer roubar o coche un día, ven aí as caixas, bum, Sí, arranca. estás dando moita pista, sí, E o seguro aí, para o seguro é neglixencia. É certo. Claro. Se veixas o coche aberto, te colles, non é roubo, non? É que a mí roubaron unha vez o coche e tiña a chave de repuesto na guantera. Sí. E o seguro era reacio a pagar. Porque dicía que era fallo meu por ter as chaves de repuesto na guantera. Por dar facilidades, digamos. Por suerte apareceu o coche, ao mes apareceu, e non houve que ir ao juicio. Uf. Sí. Bueno, pois vaya broma, vaya broma. Bueno, imos coa pista. Leca a segunda pista. Esta segunda pista, que tamén é de ler, hoxe estamos poñendo a proba a miña dicción. Aí vou. Aquí, en Galicia, comémolos guisados. Así que agardo que se trate pois de algún alimento, non? Pois entendemos que sí. Que esta é unha pista bastante boa, porque falamos da preparación favorita, digamos, pero falamos tamén de que probablemente se trate pois dun alimento. Así que xa estamos desbotando moitas outras opcións. Vaise pechando ese círculo e seguro que se dan unha voltiña, adiviñan o que estamos buscando e levan 500 euros. Pues moi ben, xa temos a empanada case lista, imos de Romaría, apetecemos? Claro. Pois veña, porque estamos nun día no que moita xente de toda Galicia peregrina a Santo André de Teixido para escoitar a misa e gozar da Romaría de hoxe, unha experiencia máxica con moitas tradicións e lendas. Que estades facendo aquí? Pois viñemos a San Andrés de Teixido, porque dichoso mes que entra con todos os santos e sale con San Andrés. O día non acompaña moito, pero bueno. Pero hai que aguantalo. É o que Dios nos manda. E hai que aguantalo, sí, señor. Contame, de onde vides vos? Nos vimos de Santiago. Sodes moi devotos daqui de San Andrés, do apóstol San Andrés? Bueno, de vez en cando, sí. Xa é a terceira vez que vimos. Diz que hai que vir 3 veces. E cantas veu usted? Con esta 2. Faltalle unha? Faltame unha. Tamén se morro, pois que me traen de morta. É mellor vir a hora de vivo que despois de morto, non? Claro, e vir aquí 3 veces de morto vai a ser, para as funerarias vai ser un negocio malo. A ver, eu vim de Melladoiro, fon coller o bus atraso, porque estes son veciños meus de antes, estes son dos vellos. E xerme 20,
Vente, porque se non ves de vivo, depois has vir de morto. Se pois agora vou de vivo, e por de morto volvo. E de mortos conto-che despois. E usted como prefiere vir? Eu de vivo. Eu xa vai con 5 ou 6 veces que veño. E non ides botar os bailes, non hai geiteiro? Bueno, sí. Segundo comentou o cura, sí, dixo que había aí os gaiteiros. Agora botaron as bombas. E que máis queremos? Así é a festa. Estes son corpiños de mulleres, chamase votos, e ofréceslle ao santo. Son unha persona que se encontra mal de unha parte do corpiño, a cabeza. Porque din que San Andrés é abojoso de todo. Din que si, é abojoso de todo, que iso é verdade. Sabe vostede que é iso que temos aí detrás? Pois sí, é a fonte de San Andrés, en onde, cun cachino de pan, unha moeda coa tradición, se piden 3 deseos bebendo polos tescanos. Diz que hai que botar un pedacinho de pan, non? E se non se nada o pan, se non afonda, diz que tens que volver porque estás enamorado. Pero non do cure, Cuidado. Pero vostede botou a miga de pan? Oso non tomo en tempo, pero eu le veño todos os anos. Estou ofrecido a tomar viños. Ti non me hei de apartare, si chove, deixa chover. Vaya mangantería aí tamén. Pero como mangantería, hai que leválo con alegría tamén se chove, non? Bueno, pero dá tempo a todo na romaría tamén, non? É certo. Dá tempo a todo, dá tempo a todo. Vamos a preguntar ao Padre Patiño, que estivo ademais hai... O día 20. O día 20, hai nada en Santo André de Teixido? Sí, porque nos vamos todos os anos. Expliquei ya que nos vamos sempre que acaba o ano da Iglesia, o ano litúrgico. Porque ahora ya estamos, comenzamos o Advinte. O Adviento empezou este domingo, non? Sí, o día 27. Entonces vamos todos os anos. Además, hubo un acto moi señalado, que foi que é a primeira vez, según os paisanos, que o crego, que é o novo crego que é o Selí, sacou o que é a reliquia, que é un dedo, que se traxe de San André de Teixido, por alrededor do ave. Pero como que hai un dedo? Pero como que hai un dedo? Sí, hai un dedo dos santos. As reliquias nas igrexas. Hai un dedo de verdade? Sí, sí. Ti sabes, escoita. Por favor, padre, vai haber un dedo. Escoita, non empeces a... Ti sabes que donde hai romerías, donde se declara para un santo, sempre se levaba un trocillo dunha cousa, igual que en Liébana, en Santiago, todo, sempre collíamos... El Lourenzán, os caballeros de Malta... Hai un dedo de San Andrés de Teixido, Sí, unha tradición dice que sí. Pero un dedo de carne? Un dedo de carne. Non seas incrédulo, Roberto. Sí, un dedo de carne. Pero que incrédulo, estaría podre, hai 300 anos. No, como estaría podre, non están conservados tamén. Está en formol. Claro, está en formol. Perdón, non sabía do dedo. Cando rematen os da Universidade de Granada de estudar os osos para ver de onde viña Colón, pois irán ali. Entón irán a San Andrés. E eu estou ofrecido a San Andrés de Teixido, como ofreceron meus pais de pequeno, porque eu de pequeno non estudiaba. Entón ofreceronme a San Andrés de Teixido. Seguín sin estudiar e meterme no seminario, a ver. Mira por onde. A ver que pasaba. Eran inteligentes teus pais. Pero eu nunca vin o do brazo. Vin que sempre que ibas á misa e iba cunha cruz así, había unha cruz e ibache pasando. Eso sí, verdad? Unha cruz así deste tamaño. Sí, sabes que... Sí, pois mira, onde está a imaxe central de San Andrés, o que é a escultura de San Andrés, no medio hai unha especie de cristalera ou algo, é onde está a reliquia do santo, que é o dedo. E por que é tan importante esta romaría? Esta romería é importante, mira, vamos a ver. Según as leyendas que dicía que estaba picado San Andrés, que era hermano de Simón Pedro, o jefe da iglesia, estaba picado de que Santiago tiña máis peregrinos que él. Entonces dice que protestou a seu irmán, a San Pedro, dicindo que, a ver, por que el tiña tan poucos fieles, por que non había esa devoción tanto a San Andrés. Entón, chegaron a un acordo de que San Andrés iba a ser tan importante, aunque a veces cala menor, que Santiago de Compostela. Porque Jesús dixo, Pedro, sobre ti edificaré mi iglesia. Non dixo, Andrés, sobre ti... No, pero sabes, ten en conta que foi o primeiro, já falamos o domingo outra vez, que foi o primeiro que deu o mensaxe de Jesús de Nazaré. Quen? San Andrés. máis que Pedro. Que o deu donde? Aos demais. Pero que era o xefe de prensa del. Pois aí podemos dicir que foi o influense en ese momento. San Juan Bautista estaba bautizando, Juan falou con San Andrés, ese é o Mesías, ese é o Cordeiro de Deus, e Andrés foi dicindo, encontrei a Xesús de Nazaré.
E outra cosa que me preocupa, había rosquillas de rosa en Santo André de Teixido? Probablemente sí. A esa romaría chegades tamén? Sí. Tuvemos un puesto... Vendes para todo Galicia. Vendo para toda Galicia, máis que Galicia. Pero vamos, que ali tuve un puesto fixo. Aí sí? Sí. Aí en San Andrés? En San Andrés. Unha señora era de Cariño. Compraba a ti e vendía Sí, e vendía el ali. Ti sabes, además que baixas dos autobuses já están todos os Pero puestos ali en San vendendo. Andrés de Teixido, se non ten un bimbio polo medio, non che compran, No, compran o paquete. Tú sabes como son as de San Andrés, que levan un bimbio. Sí, pero son cousas... que levan un bimbio. Sí, pero son cousas moi diferentes. Típico de ali. Sí. As túas son distintas. Pero hai tradicións ver fermosas, ir a apañar a erva de namorar... Os San Andresiños, que son os pais Andresiños. e o pau ese figurinhas de pan. está sin fomentar. Eso é Está sin fomentar. Entonces eles o pintan. É bonito ese. E sabes que hai 8. E hai que beber da fonte dos... Cantos canos ten? Dos 3 canos. Sí. E ver os milladoiros de toda... Sabes que hai 8 San Andresiños, 8 paniciños. É certo. Hai 8, está o da Pomba, o da Paloma, está o da Escaleira, está tamén o da Sardiña, o do Barco. Aí baixando para a capela, hai uns obradoiros nas casas de xente ali que o fai. A verdade que merece a pena non só a parte religiosa, que Coñezo de feito unha senón parella... a parte Me deixas paisaxística. dicirte unha cousa. Dime. Que eu estuve en Decrego aí, agora en esta vai cumprir por mes que ven 40. Eu estuve en Decrego, en Cedeira. Pero non en San Andrés. En Cedeira, che vou explicar por eso, en Cedeira, que está ao lado, que San Andrés pertenece a Cedeira. Sí, claro. A parroquia de Regua. Sí. En aquel tempo estuve para coller San Andrés que había así. O que pasa que, claro, o diñeiro iba a emplealo para outras cosas, porque era un tempo de que había moito diñeiro. Eu fun con eles de terceiro de BU. En aquel tempo eu levaba 3.000 pesetas e o que menos levaba 25.000. Entonces había unha cantidad de... Na miña casa, nós vivimos cerca de aí, na Mariña de Lugo. Eu sempre escoitei na miña casa, dende pequeno, que o cura de San Andrés de Teixido, que o cambiaban cada pouco tempo, porque senón, que había moitos cartos por ali. Eso escoitei, non dixen que seña verdad. Ahora cambiou este, ahora fai pouco que cambiaron este. Aparte de eres mal pensado. Non digo que escoitaba, non digo que fora verdad. O que si é certo, pasou... Bueno, seguro que moitos sabedes, hai uns anos morreu unha persoa durante unha misa en Santo André de Teixido e o cura decidiu seguir co oficio e a filla, pois, non lle fixo reproche ningún. Isto vímolo, ademais, coñecémolo en Televisión de Galicia, ímolo ver. Eu son moi ben de ir a misa. Sí? Sí, unha opinión miña da miña familia toda, sí. Que foi o mellor que puido pasar? Sí, no, que dixera a misa que estivo ben. Claro, unha vez que se produciu a tráxica noticia de que o seu pai perdera a vida, que foi o mellor, pensa vostede? Sí. Ajá. Despois estaba morto, hombre. Bueno, ten razón. Sí, hoxe é o tema do que máis se fala nas tertulias dos medios de comunicación aquí en Portugal. Quen exposente, a unha hora de tui máis ou menos, os asistentes ao rito criticaron duramente o seu cura e por non parar mesmo atención cando os sanitarios acudiron a esta igrexa e intentaron reanimar o home durante media hora con todos mirando e o sacerdote celebrando a Eucaristía. O párroco de Esposende, ante as críticas, di que era o mellor momento para rezar por alguén. Eu son moi ben de ir a misa. Estamos vendo dos casos aí, non? Os casos... Non, pero ten algo de explicación. Claro, primeiro está a persoa humana ante todo. Ti que farías? Me pasou comigo tamén. Sabes que eu tamén caí no altar. Ah, sí? Fai bastantes anos. É dicir, acababa de ter un accidente grave, desos que ten o cura, que tanto 80.000 kilómetros, e espatarei. No altar? Sí, dicindo a misa. Aí Dios tamén... No, a mellor foi para que despertara algunha conciencia e me gustaría que estuveras ali a ver se Dios tamén influiu en ti. A ver, que tampouco é que padre non é momento. No, pero a mellor foi algo un testimonio para dicir, joder, por que non estaría Roberto ali a ver se tamén despertaba? Porque eu esperei. E que fixeron os feligreses cando que? Esperaron que a ver se me recuperaba e todo, me sentaron, además había comunións. Que había primeira comunión. E depois dun cuarto de hora ou así, volvín outra vez e seguín, porque claro, non podía deixar a familia. Pero nestes casos que alguén lle pasa algo, cae unha persoa que está na misa, ti que farías? Ben, porque estaba escoitando a pregunta. Sí, escoita. Eu pararía. Incluso hai romaxes, que son a Virxen dos Remedios, que é a patrona máis importante do Val de Xestoso, que hai moitísima xente para unha iglesia moi pequena, e ti a veces non te enteras, porque a veces non te enteras. Ves que hai ruído, ves que hai xente... Non sabes que pasou. Claro, non sabes que pasou, que a mellor porque colle...
últimamente veu vin e dice, que pasou aí? No, que se mareou, que queredes? Alguna cousa? Preguntas, a ver o que pasa. No, que ademais Entonces, poden claro. decir, faleceu porque non ten pulso ou algo así, pero ten que vir algún médico, creo que despois un suizo certificar a morte, non? Pero en este caso a propia filla quiso que seguir a misa. E se por falta de atención esa persona morre? Por falta de atención? Claro. Eu creo que parar hai que parar, non? Eu pararía. Bueno, pero neste caso o que estamos falando... Eu pararía. Estamos falando de xente que está aí. Pareceu, pero como eres capaz de sabelo antes de chegar a él? Aí está. Antes de reconocer, ou a mellor por falta de atención, de que sen eu, calquera atención, esa persona morre. Pero que faz entonces? Di que dice, vamos a ver. pararía. Eu pregunto, escoita un momento, eu pregunto. Paramos a misa, estades de acordo todos? No, estamos mirando aquí, chamamos ao centro médico, chamamos ao tal, que veña. É que estamos ali, ti sabes o que está tardando moitas veces. Pero vamos a ver, padre, haberá que actuar nunha misa igual que se actuaría en calquer Claro, outro ámbito. en calquer situación, acto público. Vida, non? E máis en este caso na iglesia peor todavía. Que ten É Rosa? o máis valor. Que ten Rosa? Que se morres na iglesia ten moito traballo avanzado. Porque xa... Tes que ir ao tanatorio, Chegas antes total, ao ceo, mira, xa o cementerio está ao lado, está todo... Trae unha caixa e pero é que total, total teñen que parar, total teñen que parar para certificarse a defunción, para levarte ao tanatorio, para esperar... Moito adelantado, No, sinto moito, pero non. Jesucristo o defineu moi rápido, as situacións destas. Porque hai moitos, sí, que é primeiro, non, as situacións, que é primeiro o sábado o home. Seguir con a liturgia, seguir con a lei, seguir con o compromiso, o rito ou a persona humana. E ele dixo que primeiro era a persona humana. O defineu, e aí defineu de maneira xeral para todo. Pero hai curas que non lles gusta parar a misa. No, pero... Pois eu pararía, pararía, gustaríame que se algún familiar meu lle pasa, comprobaran que non tiña... Que morreu, pero vamos, independentemente de se pasa eso, a xente que está ali ten que actuar independentemente do que faga o cura, non? É o que che Eu fan, estou nunha misa e tú caes, é o que faga o cura que queira, pero eu vou te atender, chamar... No, eu poder ir chamar o 112 para que veña. Prácticamente en todos os sitios hai unha ambulancia, É moi rara a festa onde non hai na romería, sí. Na romería, sí. Nas romerías grandes, donde pueblos grandes, pero romerías como as miñas, que son aldeas que ven moita xente, non hai ambulancia. Dentro da iglesia, no, porque ao estar Dios con Dios xa sabes, será que pase algo. Non somos iguales. Pasa, pode pasar. Ainda que ti pasache polo seminario, eu non pensamos igual. Pasei de chum. Non pensamos igual. Eu creo que dices, ti hai xente a seu redor que te dice para, ou que preguntas e ollas, porque moitas veces non te enteras, che digo, se é unha romería grande, non te enteras do que pasou. A ver, Santa Andrea de Teixido, a igrexa é pequena. É moi pequeniña. Sí, por eso, así, sí. E tes dereito, e sobre todo, canto máis alto este o presbiterio, mellor. Eu teño estado ali dentro con moita xente, moi apretados. E a veces cantos desmayos hai, de xente polo calor, porque se asfixia, porque tal, e tes que moitas veces pasou algo, hai algo que se... E baixas do altar, e miras, e preguntas, e a mellor dice, non pasou nada, e o sacamos para fora, e pois coller unha silla, saca para fora, e bumba. Tes algún familiar en Ames, ti, que se chame José Patiño, pode ser? No. Me están dicindo que nos escribe José Patiño, dende Ames, para decir que hoxe tamén se celebra ali o Santo André. E creo que en Gondomar... Tamén. Onde, en Nande. En Nande. Hoxe é día grande, non? É día grande, é a parroquia de miña nai. Ah. É a parroquia de miña nai. E que celebrades ali? É San Andrés, San Andrés. Faise romería, que se vai? Faise unha romería moi pequeniña, porque a parroquia é pequeniña, pero moi bonita. Pareceu a min, sonou o timbre? Timbre, sí. Ah, sí. Están chamando a porta. Paremos a misa. Paremos a misa, é verdade. Quen anda aí? Home, Pablo, pasa por aquí. Pablo Meixe. Moi boas. Hola, Pablo Meixe. Gracias. Antes, perdona, porque... Que acolledor. Antes tiñamos regidor, pero marchou. Debeulle pasar algo. Ai, venga, ali, vete mira como corre, mira como corre. Que estaba comigo aí detrás, Estaban por aí, vale. É un mirmo, é un irmán que ven. Que tal, Pablo, como estás? Todo ben, moitas gracias por convidarme. Rosa Hola, Rosa Cristaleiro, de Gondomar. Rosa do Cristaleiro, coñecida mundialmente. A maior rosquillera do Reino de Galicia e de parte de España. Padre Patiño, unha persona moi creyente. Ya estuvimos falando antes, instalou TikTok, E queremos que... Porque este rapaz dedícase a iso, a TikTok. Traballar no, pero... Bueno, seguro que dá traballo. Hoxe é o día de influinte, ademais. Dedicación, polo menos. E mañá é cando se otorgan estes premios. For You. For You Fest se chama, sí. For You Fest. Está organizado por TikTok.
E, bueno, máis premios como poden ser, por exemplo, os Mestre Mateo, en distintas categorías, para creadores de comedia, de cociña, de lifestyle. Estás nominado? Estou nominado en comedia, de revelación. Pois moita sorte, non? A ver. Moitas gracias. Cando é eso? Mañá pola mañá, pola tarde? Mañá pola tarde, a partir das 6. Claro, pola mañá TikToker non, claro. TikToker pola mañá non se levantou naide ainda. Ni os da empresa. Están pensando os vídeos do día siguiente. Efectivamente. Pois vamos a pedir a San Andrés que se cumpla o teu... Oh, moi amable. Mira, mira, cuidado. Vamos a facer un TikTok de Santos. E usted vai celebrar a misa. Xa non fai misa, padre, creo, Pois pómolo a traballar. El ten xa subcontratas, ten moitas... Pois pómolo a funcionar. Cantas parroquias ten? 6? 5 parroquias, Oxe, prácticamente é bastante corriente o que un cura teña moitos hasta 10 parroquias. Sí, algúns que teñen máis. Hai quen oficia misas por redes sociais, non? Hasta 10 parroquias. Sí, que está vendo xente, sacerdotes, que están conectados incluso a TikTok. Non, pero digo oficiar misas. Sí, que están conectados a TikTok e fan a misa tamén e poñen esos cortos vídeos de TikTok para que chegue antes. Depois teñen WhatsApp e teñen tamén o Facebook. Pois, Pablo Meixe, queríamos preguntarte algo que supoño que te preguntan todos os días, como moreas de mensaxes, que cales son as claves para triunfar nunha rede social como na que triunfas ti. Se preguntarán iso, se traballas moito e canto cobras. Sí, son a Santa Trinidade, non? Supoño que será, sí. Cales son as claves? As claves. A ver, TikTok, como calquera outra rede social, vamos por algoritmo. Entón, é un pouco tratar de entender que é o que quere o algoritmo, que é o que quere a xente... O algoritmo que é? O que a máquina entende que é o que che gusta a ti? Efectivamente. Según canto tempo te quedas ti en cada vídeo, aqueles vídeos que das me gusta, aqueles vídeos que gardas, aqueles vídeos que compartes a outras persoas, se acabas de ver o vídeo hasta o final ou se só lo ves 2 segundos. Se tú fixeche un vídeo, ese vídeo o veo moita xente, dis tú, teño que ir por aquí. Pero isto tamén pasa na música, porque sería tan fácil como fixen esta canción, foi a que máis gustou, vou facer unha igual, pero depois non che sale. É que, efectivamente, é un misterio. Por iso non hai un segredo per se. Sí que hai pautas, unha das que máis recomendan é ser constante, subir con constancia por varias veces a semana. Se pode ser todos os días, a veces non é posible, pero bueno, hai creadores que o fan. Eso non se tupo unha angustia, sempre estar así a un tope. Sí, Eso é unha angustia. Pero non só a angustia de facelo, a angustia de que guste. De estar pendente de que guste. Claro. De que non vai ser a xente ni vai ser. E de forma inmediata sabes se eso gusta ou non. Eso claro. Pois non gustou. Pero bueno, tamén cando gusta. Gusta ben. Claro. A veces gusta, a veces non, pero bueno, tes que... É como vas tirar na caña. Hai un gran creador que é Xuxo Carreño, que é galego tamén. El sube 2 vídeos por día. De canta duración? Se dá traballo. Non estou 30 segundos. Por aí, medio minuto. 30 segundos. Eu subo un pouco máis, 50 segundos. Pero eu subo menos, subo 4 a semana, máis ou menos. Ti faz comedia? Fago comedia, sí. Porque a xente cree que, colle o teléfono, fixo isto e xa está, pero preparades todo isto. Estes fan bailes, que se di moito, non? Sí. É verdade que en TikTok hai un gran sector que é o tema dos bailes, das coreografías, as trends que chaman. Pero sei como na televisión tamén hai programas de baile, hai programas de cociña, programas mediáticos. Pois en TikTok igual, hai canales de comedia, canales de cociña, de educación, hai de todo, non? De misa. Cantos seguidores tes ti? En TikTok? Ahora teño 670.000. Casi 1 millón de personas aí, Rosa, aí detrás do chaval, Canto ganan este chaval cada mes? Pois non sei, porque non sei canto ganan os TikToks. Esa é a seguinte pregunta, non? Que se fan sempre, claro. Sí, pero non sei se o queres contar ou non. Non en cifras aproximadas tampouco, quer decir, se pode vivir do TikTok. Depende moito, xa che digo, das cifras que teñas, do tipo de contido. Non todos os mesmos contidos, porque claro, ves patrocinado polas marcas. Claro. E as marcas non sempre se queren situar detrás de un cómico que de un, por exemplo, un sector que paga moi ben é os cosméticos. A moda e os cosméticos porque son empresas moi punteiras, esas adoitan ganar moitos cartos. Sí, señor. Creo que hai unha barreira aí nos 10.000 seguidores, non? Se chegas aos 10.000 e superas iso, creo que crece exponencialmente. A partir de... Eu creo que... É verdade que é moi difícil conseguir seguidores. É conseguir o truco para medrar nas redes. Pero se consigues os 10.000 primeiros, xa consegues os 10.000 máis complicados que había. Pasa como o primer millón de euros. O difícil é ganar o primer millón de euros. Unha vez que ganaste o primer millón de euros... Xa vai rodado, Aquí unha vez dixo unha señora aquí que falamos con ela que tiña 103 anos e dixo que o difícil era chegar aos 100. Que despois dos 100 era bastante fácil, Se collía a correlilla. No, dixo unha señora aquí unha vez. Pode ser, Pois mira,
Rosa dalle a cabeza que no. Imaginación, que capacidad de conformarse, ¿no? Porque 103 anos... Non é tanto. Madre de Dios. Bueno, caramba, Rosa. Os que estamos aquí chegaremos, por que non? Por aí andaremos. Sí, home, sí. Comigo que non conten, xa vos lo digo. O principio do programa, Pablo, non estaba escoitando, pero estaba escoitando que hai unha polémica co calendario do Vaticano. Que non é do Vaticano. Pero eu tiña que decir algo, estive mordendo a lingua. Que pasou aí? Falando disto. Porque estamos falando dun calendario que chama atención, porque é o calendario dos curas sexys. Patiño di que non son sacerdotes. No, vamos a ver. Pensei que vai dicir Patiño di que non son sexys. Que hai... Bueno, eso xa é, para gusto, Primeiro, non é un calendario vaticano. É o calendario que chama el romano, que tamén hai que distinguir con o calendario romano, que é o calendario da Iglesia. É un calendario que se vende no Vaticano, pero que non produce o Vaticano. No, el dixo que non se vendía dentro. Dentro do Vaticano, non sei se algunha tenda o tendrá así, pero non... No Vaticano venden todo, ben o sabes. Claro, el Pietro Pacci sabes que vai buscando fotografías en todas as cousas, que seguro... Quen? O fotógrafo. Tamén dixo como se tivese que saber quen era. O fotógrafo que empezou con o calendario romano no 2003. Son esas fotos que estamos vendo. E colleu, e pode ser que tamén cando vai ao Vaticano saque algunha foto de algún crego que está ali, sin ser consentimiento, sacou dous, que o Diario de Sevilla chegou a enfrentarse para dicir que se enfadaron porque hai dous aí vestidos de cregos que non son, e que hubo denuncia, porque o siguen poñendo. Vale, pode ser dous, pero eu creo que onde está o problema é que antes víamos a portada do calendario do 2023, eu creo que é exactamente a mesma que do 2013. É dicir, que igual vemos estes párragos a priori sexys, pero que igual agora mesmo xa teñen 60 e pico anos. O máis. Que poden ser sexys igual. Sí, o máis, non ten nada que ver. Eu son sexy, era sexy de xoven, e máis agora sigo sendo. Mais ainda. No, pero que sí, que no 2003 que comenzou o calendario, hubo unha renovación pequena no 2004, creo que empezou a sacar unha fotografía que foi cando foi o conflito con Andalucía nas procesións, siguen sendo sempre as mismas. Sácase, e vale 10 euros o calendario, e está vendendo 75.000 ejemplares. 75.000 exemplares a 10 céntimos. Se o manda por correo cobra tamén todo. Pero non deberían, claro, isto dis que o calendario non o fai o Vaticano, pero se imagina que empregan a nosa imaxe para facer un calendario, e cobran por ese calendario, párrocos poderían pedir, non? Dereitos de imaxe. Sí, pero eso depende da persoa se reconoce que é el. O Vaticano ten o seu calendario, que son a Plaza de San Pedro, os monumentos, eso ten, cada mes ten as súas figuras, que como o que poñemos aquí encima da mesa, é dicir, o calendario de Coruña, que ten a Torre de Hércules, ten isto, ten outro, o calendario ten o seu Vaticano, ten o seu calendario. E aí ten ora, o crego, que sabe que se identifica, sabe que é el, como chaval que está denunciando, que sabía que era el, que non é verdade, pois son os que poden pedir dereitos de... Como chama? Piero Pacci. Pacci. Pois el di que son sacerdotes de verdade. No, el dice, reconoce, porque o dixo, reconoce que hai algúns que non son, e outros que sí, e reconoce que foi collendo imaxes sin autorización, e que dice tamén que falou con algúns. Entón, esos algúns son os que debían de declarar ante a polémica que chegou incluso dentro do Vaticano, son os que debían de declarar se é verdade ou non é verdade. Pois de entrada venden 75.000 calendarios o ano. 75.000. Home, creo que o souvenir máis buscado no Vaticano. Esa é cosa deles, esa é cosa da produtora esa, non é do Vaticano. Estamos dicindo que non é do Vaticano, é de quen o produce. Imos a outra polémica, porque temos o Nadal petando na porta e moitos xa están preparando a súa cesta de Nadal. Entendo que non. Aquí haberá xente que tamén este preparando unha cesta para nós. Sí, entendemos. A cesta que te refires? Eso das empresas? A cesta de Nadal. Sí, pois nunha funeraria de Barbadás, en Ourense, prepararon unha cesta ben orixinal. Saudamos o seu propietario, Arturo Varela. Boas tardes, Arturo. Hola, boas tardes. Ostra, a cesta vai nunha caixa. Non, espérate, xa estou vendo o titular. A ver, Arturo, contanos ti, que levas a cesta de Nadal? Bueno, pois a cesta de Nadal leva un robot de cociña Thermomix, leva un televisor de 55 pulgadas, leva un patinete eléctrico, leva viño, leva turrón, leva mazapás, leva unha cafetera, un Satisfyer,
Bueno, Satisfyer. o típico dunha cesta de Nadal. Satisfyer dixo como se non tuvera importancia. Sí, dixo no pro final. Pero vai nun ataúde, vai nunha caixa metido todo. Sí. E iso que se ve... Todo non colle na caixa, pero en principio a idea é esa. Que vendedes? Participación, rifas ou como é? Ui. Pensei que estaba collendo aire e quedou. Sí, parecía, que dixo, vou dar unha explicación, quedou aí. Pois chama atención, dende logo, preparan unha cesta, entendo que venden participacións para que toque, reparten. É unha idea bonita, chamar a atención, é unha maneira de chamar a atención, unha caixa. Hai xente que ten a caixa xa comprada, Sí, todos, os que estamos nunha sociedade, nun seguro, temos a caixa comprada. Dice, quen pode participar? Como se pode participar na cesta? Pois a xente ven ao noso establecemento... Como vai, cando ten que ir, non? Claro. Ou vai por ir, vou á funeraria dar unha volta, non? Pois... A ver que precios hai. Non vas. Se non morreu alguén, non vas. Non, pois aquí veñen igual. Así, vou á funeraria a ver que precios teñen hoxe. Sí, máis ou menos. Sí? Bueno, me entendo tamén. Igual teñen un bar, que hai funerarias que teñen bar. No velorio, faise moita veciñanza. No, sí, que hai funerarias que teñen bar. Ali na Aranga hai unha que está cerrado, mellor non ten nada, pero sigue aberto o bar para o público. Non, nós bar non temos, No, a idea é bonita. Non sei se miraches algo dos egipcios, que poñen tamén para que os difuntos coman e todo. Entonces, pero a idea está ben, chamar a atención dunha caixa. Pero os egipcios Satisfyer penso que non poñían. E canto vale cada rifa? Cada rifa vale 10 euros e ten 3 números. En canto valorarías ti a cesta? Pois a cesta, ainda que nós valorámola como último ano en 2.200 euros, sí que é verdad que debido a inflación ao final gastamos un pouco máis, pero bueno. 2.500. Sí. 2.000 e pico. Sí, é pico. Que é o que vale unha caixa, máis ou menos? Bueno, depende, hai nas millores e hai nas peores. Hai caixas máis caras de 2.500 euros? Sí. Que dices, hombre? Home, supoño que será o que queiras pedir, non? Depende se queres un Ferrari ou un Fiat, non? Claro. Pero onde vas chegar igual, Eso é verdad. E o Satisfyer deixate teso tamén, así que non. Sí. O descanso non é igual. Non sei que vos chama máis atención. Arturo, que crees que lle chama máis atención a xente? O robo de cociña, que veña nun ataúde, o succionador de clítoris? O que lle chama a atención é o ataúde, ainda que este ano metemos o tema do succionador de clítoris, que lle chama a atención, bueno, o tema que nós en vez de empregar unha cesta, pois empregamos un ataúde. Vale. Sí. E non é a primeira vez que faz este tipo de cestas, non? Non, nós levamos facendo isto... De feito, estudamos con Roberto no Land Rover unha vez. Si, levamos 4 ou 5 anos con isto, xa. E leva a tapa... O ataúde tamén é para ti, non? Como para mí? Non, se che toca a cesta, tamén levas a caixa. Bueno, nós sempre dicimos, se o capricho é moito, a caixa pode levar. Hasta agora nadie levou, pero bueno. Non, porque tú cando che toca unha cesta das outras, levas a cesta tamén. Hombre, por eso sí. E que lle facías na túa casa o ataúd? Eu non teño na casa, por exemplo, morro mañá non teño caixa. Pero mira, escoita unha cousa, a caixa, se che toca a cesta, onde colocas a caixa na túa casa? Pero onde coloco o Satisfyer? Colocar a caixa, non, colocar en vertical, eso sí, E ningún crego che dixo nada por Satisfyer ese. É que ten que ver o crego. No, pero quero saber, a ver que sí. Por eso tamén. No, vale. Pois a mí non me parece ningún lugar. Pois Arturo, moitísimas grazas por falar con nós. Boa idea. Non sei se quedan participacións, preguntache se quedan participacións. Quedan rifas? Sí, aproximadamente queda máis ou menos a mitad. Isto que é vendelo completo, porque vendelo completo pois damos un donativo a unha asociación daqui do barrio que colabora con familias que teñen nenos con autismo. Nos alegra eso tamén, que haxa unha boa causa polo medio. Sí, señor. Pois parabéns pola iniciativa, un ano máis. Gracias por atendernos. Gracias. Chao. Tú non tes caixa, Ros. Tú veña para si calquera como tú estás sin caixa. Eu teño un seguro. Pero xa temos, de toda a familia. Canto levarás pagado? Xa de toda a familia. Pachi, poñer unha caixa, pero vamos, unha de Tutankamón. Pero vamos, que... Co que levas pagado tú? Que me dá igual, que vamos, que non é iso a cousa. Eu que penso que non é ni lugar, nin... que non sei, non sou capaz... Parece unha falta de respeto ao morto. É que a min... Pero morto quitaron, non é, Rosa? Ben, vale, perfecto. Digo que queiras, pero vamos, que non é lugar nin a festa de Navidad
que é tan entrañable, tan que todo o mundo tratamos de disfrutarlo o mellor posible, que acordámonos de toda a familia, que dos amigos, colles o teléfono, chamas aquel, outro, Pois eu non che diría que, eu non che estou de acordo con a idea del. Se fora para outras tonterías, a mellor que tamén ten dereito, pero a idea del de axuda a unha asociación de autismo. A ti, por desgracia, nas aldeas, en todo sitio, por desgracia, a morte é a vida de outro. Pero temos moitas ocasións de colaborar cos autistas e con moitos outros. Claro. Claro. Eu estou de acordo con Rosa tamén. A mí non me parece. No, a mí non me parece. Ademais, o hecho, ahora levas a caixa de difuntos para casa, onde a pons? Que faz con ela? Ríeste? Non hai hueco. Se non che gusta, pícala e para leña. No, déxate de tontería. Ese non usa la de la cena? No, porque... O de botellero de viño. No, ten razón, Rosa, porque tú ves a caixa ali, pola mañá levantas, tú ves a caixa, este xa ganan de morrer, verdad? É que tens que ter un respeto. Porque tens que parado ali. E además vese cómoda, porque está encolchada. Son moi malos momentos a morte da familia que che conta, ou dun amigo que perdes. A morte suele ser o peor, Rosa. Son malos momentos, por Dios, para que... Ti sabes esa xente que vai dicir, ai, que vou a morrer, ai, que vou... Son os que máis duran. Pero, Rosa, tamén che unha cousa. Neste país, en Galicia, sempre tomamos a morte dunha maneira. Tú cantas veces biche nun velatorio a xente rindose contando conto. Sí, hombre, non che digo que non, pero a morte depende das situacións... A morte hai que tomala con alegría. Cando veña que veña... Non che decir un señor que quere que o día que falece se va al Caimán. Sí, estaría aquí. Rosa, ti sabes que antes nas casas canto tempo levaban os difuntos e celebraban a festa? 3 días. Comían ali que había 3 días comían, facían de todo. Estou de acuerdo, non estou de acuerdo. Antes de comer viña a xente a casa e había que facerlle de comer. 3 días moitas veces, sí. E veña café, viño, licor. E que che ven a familia de lesos ou calquer cosa, non a vas tirar a calle. Pero estaba todo o pueblo ali metido. Sí. Xa viñan antes de morrer, xa viñan os buitres. Pois mira, prefiero os buitres e todas esas cousas a que se celebra a morte... A Rosa non lleva esta idea. Pero se home vende caixas, Rosa, que vai facer? Claro, tamén... Eu creo que está ben, A idea está moi ben. Eu levaría máis alá. Imagínate que incinerara a xente, xo regalas unha copa menstrual que xa ten a forma. Sí, pues sí que lo varían máis alá. Sí, lévalo bastante máis alá. Pero está moi ben a idea. Estaremos atentos desta funeraria de Barbadás, a ver se o ano que ven Barbadás. Recollen a idea de Barbadás, creo que estou que morreu ao lado de Jesucristo. O que iban a soltar. Como é Barbadás? Ese Barbadás. Es que morreron ao lado de Jesucristo, como se chamaban? Os ladróns. Pero non tiñan nombre? Sí. Era Barbadás? Non lo sabes. Non me acordo dos ladróns. Que estaban na cruz ao lado de Jesucristo. Que sí. Un era Barrabás. No, Barrabás ao final saleu de patitas. Barrabás foi o que saleu da cárcel. Estaba ali, vamos, era un dos que... No, Barrabás era un delincuente. Ten razón. Barrabás era un delincuente. Que sí. Quen? O sea, tú eres cura e non sabes como chamaban os que estaban crucificados? Non me dou conta de ahora. En este momento non, de verdad que non. Teño que saber todo, coño. Pero eso, eran dous. Eran dous, non eran 15. Quero que... Marcos e Mateo afirman que eran bandidos. Pero como se chamaban? Tían nome. Non, os ladróns. Home, bandidos, iba a ser fontaneros. Os ladróns. Non me dou conta ahora. Que lle dixo a Jesucristo mañana Lucas chamaos estarás a la derecha del Padre. Sí ou non? Sí. O bon ladrón. E ti cala a boca que está na mesma situación que eu, dixo un a outro. Sí. Que nos mandou crucificar? Que mandou crucificar? Pilatos. Claro, eso sí. Poncio Pilato. Pero non hai nombre, eu nunca escoitei o nombre destes dous. Sí que teñen. Son Damián... Vou buscar eu tamén. Ao final estamos todos buscando. Damián, que eres o experto que tes que buscarlo. Temos aquí un tiktoker, malo será que non encontre. Pois está aquí o abuelo Juan. Pero son de TikTok, non son de Google. En Google ainda non atopo. No, cuidado, estou lendo. Pero busca como nombre dos que estaban crucificados ao lado de Jesús. Ya está. E que crees que busquei? Acelgas con tomate. E non che sale. Estou lendo todo o párrafo. Pero pon nombres. Claro. Dimas y gestas. Ahí va. Dimas y gestas, ahí está. Damián, dixo esto, vai che cerca. Damián. Algo sí, pero non me hago. Dimas y gesta. Pedro faltou che. Dimas era o bueno. Dimas. Sí. Mira a formación seminario, ves? Por eso nadie lle pon gestas ao fillo. Gestas. Claro, porque hai moita maleza, son xestas. Xestas, esos son xestas. Non é feo. Dimas tampouco é feo. Porque cando dixo Jesucristo, como te llamas? Dixo, el que máis dará. Que está dicindo ahora, que máis dará. Bueno, xa de que te crucifiquen, salen os libros de historia ao lado de Cristo. Ben, recordamos que mañán temos os premios For You Fest, que está
nominado Pablo Meixe por la categoría de comedia. Sí, revelación. Que estaremos pendentes a ver si levas ese galardón, o vaya. Hai máis galegos, non? Moi amables. Como? Hai máis galegos, non? Que están... Sí, está, de feito, unha delas estivo con vos aquí, Paula Blondie Muser. Sí. Ela está nominada para, creo que lifestyle, de blogging e demais. E tamén está GR Tamara. GR Tamara, sí. GR Tamara está nominada a mellor vídeo. Na máquina, Moi boa. E que é o vídeo que ten coa súa boa? Pode ser. No, é uno que imita a Georgina, a moza de Cristiano. Vale, vale. Sí. Pero tamén moi boa, é unha gran creadora galega que estuvo no Robert. Sí, estuvo no Robert Tamara, sí. E Xurxo estará ahora a semana que ven, creo que ven. Xurxo Carreño, outro fenómeno. Aí está. Outro fenómeno. Hai escola aquí, Juan. Sí, señor. Hai comedia en Galicia. Ya acabámoslo de ver, hai un momento. Sí. Hai comedia en Galicia. Tamén hai empanada. Mil grazas, Pablo Meixe, grazas... Padre, pasou algo, que se quedou Rosa. moi serio, sí. Pasouche algo, quedaches así moi serio. No, estaba pensando en esto, estaba pensando... En Dimas y gestas. No, que va. No, Queremos que ver Estaba pensando nominado... nos YouTubes, así, que me parece fabuloso. Nos YouTubes, gústame eso. Influencias. Que descargou TikTok antes, non é coña. Es que es a próxima meta. Sí, claro. Hai que estar nominado É a próxima meta do Padre Patiño. Vai me adiantar pola dereita, diucho eu. Acordai-vos desto, Él é máis de adelantar pola esquerda, pero bueno, pode adelantar pola dereita. Vai me adiantar pola dereita. Pero en plan a falsa, non sabes? Ai. Sí, señor. Estará feita empanada, non, Raquel? Nós xa temos aquí todo a punto. A pizza xa cortada, pero como ten que ser, e a empanada xa ten que estar, Carmen, porque o forno xa timbrou, hai un anaquiño. Así que ímolo a sacar en vivo e en directo. Seguro que está exquisita. Fai os honores, Carmen. Vamos alá. Mira, chega o cheiriño ata aquí. Empanada de xarda e de algas, con moitísimas propiedades e ademais un sabor riquísimo. Ímola poñer así un chisquiño para que vexan na casa. A ver, que se vexa ben. Fíxense que pinta, que pintaza ten isto, doradiña por fora. Ainda está un pouquiño quente, así que se che parece, ímola ir deixando refriar, ímola cortando, que aquí toda esta xentiña quere probala. Moitísimas grazas por estar esta tarde con nós, achegándonos esta maravilla. Gracias a vos por invitarme, eu estou encantadísima de estar aquí, cando querades repetimos. Bueno, fenomenal, pois nun anaquiño probamos as empanadas e ademais estará connosco o abogado Luis Pena e imos falar desas cláusulas abusivas que atopamos moitas veces nos nosos contratos de alugueiro que non sabemos se temos que pasar polo rego ou nos podemos negar. En 5 minutiños desvelamos o misterio. Ser inquilino dun piso de alugamento cada vez é máis difícil. Milleiros de requisitos para apartamentos que non cumpren as expectativas. Pero sabemos cales son os nosos dereitos? Cantos meses de fianza nos poden pedir como máximo? Poden prohibir as mascotas? Luis Pena resolve todas as nosas dúbidas. A letra pequena do alugueiro. Oxe, no quen anda aí. Aquí estamos o do que anda, iban ser as 6, faltan 6 minutos para 6 da tarde. Nos aquí falando de que vamos a falar agora? Vamos a falar de especies invasoras, non? Penso que sí, bueno, imagino que un pouco froito deste mundo globalizado no que vivimos, parece ser que hai unha morea de especies, tanto vegetais como animais, que chegaron para quedarse, que poñen un poquinho patas arriba o noso ecosistema, e dixemos falar con Luis e con Pepe, axentes medioambientais, porque isto, pouca broma con este tema das especies invasoras, non? Sí, efectivamente, son un problema moi grande para a conservación da biodiversidade. Estas especies pois invaden territorios que non son seus, chegan aquí moitas veces como de jardinería, pero se acaban escapando e temos moitos casos. Non hai maneira de paralas, pois? Non hai maneira de paralas, Aquí a única maneira é prevenir primeiro, sabes? Porque unha vez que están instauradas é moi difícil botalas fora. Pero Luis e Francisco son agentes medioambientais, pero son de distinto equipo, polo que vexo, o que? Sí. Sí, porque... bueno, claro, sí. En distintas seccións, ou que? Sí. A ver, explícadonos. Pepe traballa en parques nacionais. Parques nacionais, como por exemplo... O Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. O único que temos en Galicia. O único que temos en Galicia, e este é o color que se levaba en todos os parques nacionais. De todo o Estado español. De toda España. E o teu é... É o galego. O de agentes medioambientais aquí de Galicia, que vas así de verde por o monte para que non te vexo a xabarín. Sí, bueno, me gusta valer un pouco. Para camuflarse. Vale.
Vale, pois, destas especies invasoras, cales son as que menos preocupan agora mesmo en Galicia? Es que hai tantas... O que influe é a cantidad de especies que hai. Se fora unha sola, ainda se podía traballar con ela, pero son tantas... Son moitos frentes abertos, non? Estamos vendo o que creo que son xacintos de mar. Sí. Este de momento en Galicia non temos problema con ela, pero estes días arribaron as nosas costas, incluso a Cíes, a Lanzada, a Nova Barbanza, plantas destas que seguramente veñen de ríos do medio e do oeste da Península Ibérica. E chegaron polo mar a través dos ríos aquí, pero no Guadiana son un problema grande. Son toneladas e toneladas. Estamos vendo o titular agora mesmo. Estes que teño aquí, isto xa sabía cando eu era pequeno, xa vía no monte estes, Sí, leva máis de 100 anos aquí. Isto se utilizou muitísimo. Sí, porque me parecían preciosos cando os vi. Sí, no, bonitos son. De feito, se poñía moito en faros, en zonas así, porque unhas pedras medran ben. Teñen un especial problema agora mesmo con... Como se chama esta planta? Uña de gato, carpo broto. Uña de gato. Especialmente creo que na Coruña, alrededor da Torre de Hércules. En toda a costa. É que eu vi nas ribeiras, cando iba a pescar pola ribeira, me parecía bonito. A veces sacaban unhas cores, non? Sí, ten unha flor. Ten unhas blancas, outras son fucsias. E por que é problema? Porque invade todo, que? Porque tapiza todo e non deixa que as especies do noso litoral medren ali. E ademais as especies do litoral teñen xa de por sí moi pouco terreno. Xa teñen o espacio moi limitado. E este coloniza, tapiza e se reproduce por sementes, se reproduce por calquer cacho del que cae ao chan. Entonces, acaba fogando as especies autóctonas, digamos. Por iso falabades do importante que é a prevención, porque non sei se unha vez se instaura unha especie invasora, xa esa vegetal ou animal, podemos erradicala cando xa está convivindo coas autóctonas ou é máis complicada esa situación? É complicadísimo. Moi difícil. Se date conta, por exemplo, non sei, a vespa asiática, quen vai botar iso? Sí, quen vai botar iso daqui? Non hai maneira, podes eliminar milleiros de niños que sempre van a quedar. A acacia, que esta planta que temos aquí, esta reprodúcese por raíz, reprodúcese de semente. As sementes aguentan 50 anos no chan, é dicir, para erradicar isto tens que estar 50 anos quitando plantas e actuando sobre ese terreno. Non hai nada que facer con ela. O sea, o que hai que facer é evitar que se estenda máis, prevenir. Non vas a acabar. E ti no Parque Nacional das Illas Cíes con que tes problema? Bueno, temos problema no Parque Nacional das Illas Atlánticas, tuvemos problema con estas plantas que trouxen aquí, tuvemos problema co Carpo brotus. Que xa falado do... Sí, esta sobre todo foi en Sálvora, se eliminou bastante. Esta de aquí, non? Sí. No, este é o carpo, esta a uña de gato. Ah, a uña de gato, vale. Tuvemos problema con esta planta, esta xa se actuou muitísimo sobre ela, foron moitas toneladas, que se quitaron, sí. Parece que non, pero son moitas toneladas. En todas as illas? E sobre todo en Sálvora. Sobre todo en Sálvora. Pero en Cíes tamén se actuou, por exemplo, nos acantilados. Hubo que contar coa colaboración de escaladores para baixar, rapelando e quitando isto. Non é unha broma. Estamos falando de especies vegetais, pero tamén as animais. Creo que nas Cíes, entendemos que non é unha especie invasora os gatos, pero tens moitos gatos. Os gatos sí que levan con nós moitísimo tempo, non? Entendemos. E os bisóns tamén? Os bisóns tamén. Os bisóns son animales que son grandes nadadores. Teñen chegado hasta 60 kilómetros da costa. Entonces, as illas nosas están a 3 kilómetros, a de Sálvora, por exemplo, e a menos de 3 Cíes. Estes animales botanse e chegan nadando. Son un problema porque no primeiro ano... Bisóns? Sí, o bisón americano chega nadando. No primeiro ano fixeron un estrago nas colonias de cría de cormoráns. Os seguintes anos aos cormoráns son amenazada e unha das joias do parque. E o que lle dá valor esas colonias de cría tan grandes de relevancia internacional, non? Pois os seguintes anos xa empezaron a situar os cormoráns en sitios menos accesibles, máis verticales, e xa empezamos tamén a trampealos. Se quitaron 87 animales dali, Ahora considerámoslo erradicado. Pero 87 é unha densidade que non está nos libros. Que curioso, nunca pensaría, no dos bisóns nas illas atlánticas. Pero sempre poden volver a chegar. Sí, sin duda. Ese que ten Juan aí, esa que é como unha cana, non? Esta é unha cana. Sí, que estas tamén se reproducen moitísimo. Sí. Porque onde ves unha hai unha morea delas. Bueno, pois a cana é unha especie daqui de toda a vida, pero que é unha especie invasora. Hai tamén? En moitos sitios, sí, claro. En moitas zonas dá problemas. En Portugal vimos problemas tremendos. Masas e hectáreas de cana. O problema é que conocemos a todos das vasoiras. Das canas das vasoiras. Hoxe en día xa non se fan vasoiras de cana. Está en zonas húmidas, non?
Ou non? Sí, pero prefiero as zonas húmidas, pero tampouco é demasiado exigente. E outra cousa, falando de especies animais, o xeo ler esta información tamén, quedei un pouco sorprendido porque a ameixa xapónica, a que se vende como ameixa xapónica ou ameixa de Xapón, tamén é unha especie invasora, non? No. Ah, non? Penso que non, a ameixa... Non, porque de feito está permitido o cultivo dela. Sí, por iso me estranou. Hai unha ameixa que sí que se ve nos encoros ou nos ríos, a ameixa de auga doce, que veu, polo visto, no lastre dos barcos, usan auga de lastre para os barcos mercantes. E cando baleiran ese lastre, pois veu larva desa ameixa. En outras latitudes. Claro, porque de Asia. Nese caso chegan ás nosas costas, neste caso, bueno, a nosa terra de xeito accidental, pero imagino que outro tipo de animais pois será produto, non sei se do tráfico de mascotas ou como chegan os bisóns americanos ou outro tipo, tartarugas e demais que non corresponden á nosa fauna ata aquí para causar estes problemas. Hai varias vías. Por exemplo, os bisóns está claro que son de graxas peleteiras, de escapes ou isto. Outra vía é o que comentabas da tenza de animales de compañía exóticos, que por escapes accidentais ou por soltas aposta, pois temos aquí coa torra argentina, tivemos mapaches, pode quedar algún, varias especies de animales. E a solución podería pasar, se falamos de prevención, non sei se con lexislar dun xeito máis contundente ou como podemos evitar... Eu podo comentar que a legislación está feita de tal maneira que para incluir unha especie no listado de especies exóticas invasoras e que se proíba a súa importación, tenencia e demais, tes que facer unha serie de estudios e demostrar ese carácter invasor. Vai a comités de expertos, etc. Se tardan uns 2 ou 3 anos en incluir unha especie. Hai que facer o tema, eu faría a inversa, sabes, unhas listas blancas, dicir, isto se pode importar, e se queres importar unha cousa nova, fai estudios, botete 2 anos e demóstrame que non é invasora. Porque logo voltar para atrás é o complicado, non? É moi complicado. Pero de forma accidental tamén chegan, o que acabas de comentar do lastre dos barcos, é accidental entre comillas. Ao mellor está regulado onde podes tú soltar o lastre. Seguramente este regulado. Sí, hoxe en día supoño que estará un pouco máis, pero aínda así, unha larva así de pequeña en centos, hectómetros de litros, é complicado de... Incontrolable. Te podo comentar que antes, por exemplo, a ortoteca se viu no 1700 en Portugal e 200 anos máis tarde se viu por primeira vez en España, que foi en Galicia. Tardou 200 anos en chegar. Hoxe en día, en 3 anos, ates por todo. É o que falábamos da globalización, digamos, non? Estamos presentes en todas partes, con iso... E leva sementes nas botas. Esta é unha especie, a ortoteca margarita sudafricana, é unha especie que, cando vas por Cíes andando, a ves por todos os camiños. Non é que este así por toda a illa, está nos camiños porque levamos as sementes nas botas. Non simplemente camiñando, estamos estendendo estas cousas. Estamos espallando, E están nos aparcamentos e nos sitios onde se concentra a xente, sobre todo. O que pasa é que, se pensamos que isto pode pasar en todo o mundo, nuns anos, probablemente nos invadan, valga a redundancia, todas as especies invasoras. Non van poder medrar outras especies. Sexan autóctonas de Galicia ou de donde sexan, non? Bueno, hai cousas curiosas, Unha especie pode ser invasora aquí e non serlo no outro lado. Ten que ter un clima que lle axude. Polas condicións climáticas. E unha especie nosa de aquí, que é aquí autóctona, pois o toso, o mellor no outro lado pode ser unha especie invasora. De feito, se dan casos de que unha especie é invasora e está sendo perseguida nalgún país e no país de orixen está casi extinguíndose. Mira, estas imaxes que estamos vendo, estas son as famosas carabelas portuguesas. Que chegaron, non? Que é exactamente? É unha medusa. É unha medusa, non? Unha medusa que ten esa especie de bolsa inflable que usan para desplazarse co aire. Chegaron a Louro, non? Sí, bueno, é habitual que cheguen á costa, sobre todo con temporais ahora en inverno, que se chegan ás beiras. O que pasa é que, claro, si chama atención a das medusas porque a picadura pode ser mortal, non? É pouco frecuente, pero sí é moi dolorosa e aparte é unha especie que temos ali, e ao mellor, claro, a xente que a toca para ver que é e tal, e pensa que está morta, e ainda que está morta, as células urticantes siguen disparando as súas flechiñas. Entón hai que ter cuidado porque... Moi chamativa e logo pode haber
tamén os tentáculos quedar pola auga, nas zonas de rompientes, sobre todo, que a veces quedan por ali rotos, non se debe meter unha agua realmente cando están. Se nos atopamos con unha logo, como debemos proceder? Non sei, non se achegar un, por suposto, pero hai que avisar para que se... O mellor é que se hai socorristas na praia, por exemplo, pois darlle o aviso e eles xa toman as medidas. Saben como proceder. Sí. Sí, o que pasa que, bueno, normalmente acheganse agora en inverno cando a xente xa non vai a bañarse a praia, vai descalzo, entón, posiblemente con no tocala... Suficiente. Sí. Pois, moitísimas grazas, Pepe e Luís, por acompañarnos hoxe e explicarnos esta problemática que temos, que moitas veces non somos conscientes de... Sí, as especies invasoras son a segunda causa de perda de biodiversidade no mundo, o sea... A primeira entendemos que é o home, o sea, a acción dos... No, a destrucción da hábitat. Polo home. Vale. Pero... Pois gracias aos dous, e gracias polo vosso traballo tamén, os xentes medioambientais que fan un grandísimo traballo que moitas veces non se ve, e, bueno, non está de máis que o vexamos. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Nos volvemos con Raquel Pérez a esa cova de sal do Himalaya que pode ser tan beneficioso para a nosa saúde. Raquel, contanos. Pois seguimos aquí, seguimos nestas covas de sal tan curiosas que para todos aqueles que estiveran pensando durante o programa onde se poden atopar, decimos que en Galicia o único sitio no que as temos é en Vigo. Pero estas covas de sal non son simplemente unhas covas de sal pois para admirar, senón que teñen moitos beneficios, e comigo teño a Manuela e a Ana que nos van a explicar un pouquiño de onde ven, porque isto, ímolo dicir ben, chamase aloterapia e é iso, unha terapia natural. Correcto. Una terapia natural, complementaria, libre de medicamentos y sin contraindicaciones. Y consiste en respirar micropartículas de sal, que esos aparatos que llamamos halogeneradores, por eso son, esto es una terapia de haloterapia, convierten esa sal en micropartículas que son las que respiramos. Usamos una sal farmacológica, libre de impurezas y 100% extraída de roca. En este caso, ¿de onde ven esta terapia? Porque en Galicia é algo moi novedoso. Bueno, es novedoso un poco en España, aunque el primer centro lleva ya más de 10 años abierto. Esta terapia nace en Polonia, en unas minas en Cracovia, porque el médico que atiende a los mineros se da cuenta que ellos no están padeciendo las mismas enfermedades respiratorias, dermatológicas e incluso tuberculosis, que en aquel momento era algo endémico que el resto de la población. Y a partir de ahí se inician los estudios clínicos y es cuando se demuestra que es al estar picando la sal, ellos están protegiéndose, respirando esas micropartículas de sal y depositándose en la piel. Ana, xa nos adiantaba un pouquiño Manuela, pero efectivamente hai moitas doenzas e enfermidades que poden mellorar coa axuda e co complemento desta terapia. Sí, desde logo. Todas as enfermedades crónicas, como pode ser asma, EPOC, todas as infeccións respiratorias que acaban en itis, como otitis, faringitis, laringitis, as bronquiolitis nos nenos, que ahora mesmo están moito en auge, un momento moi delicado, pois axúdelles a limpiar todas as vías respiratorias. Ten un efecto mucolítico, a sal é antiinflamatoria, bactericida e viricida. Entonces, con eso conseguimos limpiar todo o árbol respiratorio, liberando de mocos o sistema e entrando máis oxígeno en sangre. Pois vou aproveitar, Ana, xa que me comentabas o dos nenos, porque temos aquí neste caso a Eva, que está agora mesmo moi relaxada, pero Eva, aquí non sobes tú, senón que tamén traes a túa pequena. A túa pequena é unha das persoas ou unha das pequenas, das nenas, que fai este tipo de terapia. Que tiña ela? Pois ela tiña obturado os conductos dos oídos, só ese obturar de moco, e non sabíamos desta terapia, empezaran polo meu home, que ten psoriasis, e quedamos pola nena, porque lle veu genial a ela. Agora, como se atopa? Oh, genial, genial. Non lle volvimos, desde que vimos aquí, non lle volvimos a dar antibiótico. Pois xa vedes, compañeiros, esta é unha terapia que quizáis non é moi coñecida, pero que pode axudar precisamente a combater e a complementar as doenzas respiratorias, dermatolóxicas, e incluso din tamén que o estrés e o agotamento. E deso nos no que andai imos bastante sobrados, así que se vos parece, eu vou quedar aquí, túmbome un pouquiño, aproveito e tamén gozo da terapia. Ala, quedo aquí, xa vos conto despois. Pois que goce da terapia, Raquel. Os iríades unha cova de sal do Himalaya? Eu, a calquera sitio onde poda botar unha soneca hasta ahora, iría de bo gusto, a verdade. No, pero Raquel, aparte, é precisa, porque Raquel casou hai pouco. Ah, bueno. Contómolo
estrés. Falle falta Raquel casou un descanso. pouco e, según me comentaron, o home se lo medio mangante e, bueno... Oi. Que desgraza, que desgraza. Mangante, aí Comentaron a todo. mí, Sí, sí, comentas, eu tamén o escoitara. Bueno, o que se comenta e se rumorea é que hoxe estamos desexando dar 500 euros que temos no bote, así que imos desvelar a terceira e última pista e agardamos que o premio sexa para vostede que nos está vendo. Vamos a ver. A ver, que temos por aquí? Eu vou, a ver, o técnico de pistas, por favor, quero presentar unha queixa formal, porque para mangantes estes dous que teño eu aquí. Non pasou nada. Eu non fixen nada, pero vin Creo que amoses o que No, estaba por chamou a aí. atención porque había un ovo ali que estaba encima do... Bueno, estaba ali. Sí, E parecía de verdade, e é de plástico. pero non me podes contaminar as pistas. Pasoume un día, é certo, Logo- unha imitación maravillosa, A verdade é que está fenomenal. Contaminar o... Como é? Contaminar a escena, Claro, a escena do as crime. probas, que logo pasa o que pasa, sabes? Lea. Bueno, non pasa nada. Imos Lea. facer como se nada, hoxe a cousa vai de ler, e a última pista é a seguinte. Mira, que ben traído co que estábamos falando. Son especie invasora, pero non aquí. De acordo? O que estamos buscando é unha especie invasora, pero non aquí en Galicia. Todo é invasor en algún sitio. Sí, se o vemos dende ese punto de vista, sí. Pois, por exemplo, metes a Sergio Ramos nunha biblioteca, pois é un Invasor. Pero todo invasor en algún sitio. Vale, témolo, non? Hola, moi boas tardes. Nin vaca... Nin voy. Dixeronme que había unha chamada e sí que estaba a chamada. Con quen falamos? Con Cristina, De onde? de Ames. Cristina de Ames. Antes nos escribiu un home, José Patiño, que dixo que ali tamén celebrades o Santo André, pero non é hoxe, non verán, pode ser? Pois a verdade é que non o sei. Eu non me sona de celebrar aquí o San Andrés. Non queres de seguir o santoral, moi. Cristina non foi á misa desde que fixe a primeira comunión. Non, fun moito. Ahora xa non vou tanto. Cristina, vemos, nótote certamente contenta ou algo nerviosa. Pode ser porque saibas a resposta do nin vaca nin boi. Que crees que é o que buscamos? A ver, eu cas dúas primeiras pistas a pataca, pero ca terceira non sei. A pataca? Unha especie invasora nalgúns sitios. Enténdese. Bueno, non? Podría ser. Bueno, Sí, ti dis por a pataca, non? Sí, eu vou dicir a pataca. Vai con iso ata o final. Pois así, imos valiente. comprobar se a pataca é a protagonista de hoxe do nin vaca nin boi. Non. Pois un coelliño. Un coello. Guisar un coello, por favor, bueno, Raquel. Sí que Por se favor, fai, Rafa. eu non o A guisar un fago, eu non coello. o fago, Está rico. pero sí que se fai. Ai, menos a ese que mira que riquillo é. Bueno, mira, o da pataca non estaba mal traído, pero tratábase dun coello e, como ben dicíamos, chegaron a ese lugar entre o século XVIII e XIX, a Australia, que seguro que vos lembrades porque chegaron uns pouquiños exemplares, apenas 24 ou 25, para practicar caza deportiva e en cuestión de meses xa eran millóns e millóns de coellos Estás dicindo que dando seguro que lugar non lembramos cando chegou o coello a Australia no século XVII. pola plaga que se fixo en Australia, famosísima, plaga de cuello. Que nos Sí, isto histórico, lembramos estudiar ese... Claro, ese filtros episodio da históricos. historia que se estudou, seguramente, sí. Claro. E faise Foi- guisado. E aquí en Galicia, ainda que non é das nosas carnes máis habituais, vai gañando adeptos ano a ano, e a forma en que máis se cociña é precisamente guisado a Guisado. quen lle guste. O coello se che toca a orella é moi correosa. Ai, coitadiño. Bueno. Ahora que o guisache. Non, eu non o guiso, eu non o guiso, eu non o como, Vale, e é coitadiño, como invasora nitiños nalgún que sitio, son. claro. Efectivamente, Aí por en exemplo, en Australia, donde Claro. se fixo unha praga moi perigosa, que Pois foi Cristina, non prácticamente podo imposible ser, de pero erradicar. gracias por chamar, Gracias a vos. Bico grande, Cristina, moitas gracias. Chao. Piquiño grande. Imos falar agora con Luis Pena. Vamos, porque buscar piso de alugueiro cada vez é unha tarefa Vamos máis andando, complicada. Santi. E hai cousas que nos teñen que informar. Aí, a ver, porque... Vamos. Veña, pois camiñade. A ver, mira, está esperándonos aí, mira. Parece o rei de Arabia aí sentado, mira. Hombre. Que tal, Luis, como estás? Moi ben. Benvido. Moitas gracias. Como vas? Vamos, ben. Con ganas de participar no programa. Veso vos tan contentos que agora vamos a abordar os temas serios para poñervos un poquinho menos... Bueno, pero... Poñémonos un pouco serios e non pasa nada. Para ir entrando en materia, comezamos por algo bo, non? Que van subir as pensións.
Moi ben, creo que é magnífico, creo que ademais, iso temos dito no programa, é algo que é xusto porque os xubilados teñen un contrato asinado co Estado de maneira que eles comprometeronse a facer uns ingresos para poder recibir outros. Me parece perfecto, me parece correcto, non creo que sea algo excepcional, sino que simplemente o que o Estado lle debe aos xubilados, creo que é o que debe ser. Porque ademais, creo que en Galicia estamos a un 20%, o sea, o que é a pensión media é un 20% inferior ao resto de España, non? O do que é a media en España. Efectivamente, pero as pensións son un cúmulo de ingresos. Esos ingresos van determinados en función dos salarios medios. Os salarios medios en Galicia son máis baixos e o custe... E outro detalle, que a poboación galega é moito máis envellecida que na maioría do resto de España. Entón, as pensións máis pequenas son seguramente a xente que ten máis anos. A xente que se retira agora ten pensións máis altas, non? Habería sorpresas, porque estamos asistindo a un proceso de degradación cada vez máis, onde se cobra menos cartos. É algo digno de estudio, aínda que sabemos que as pensións co sistema actual non teñen futuro. Se calcula, creo que xa comentamos no programa, que no ano 2050 por cada xubilado vai haber só un cotizante, por tanto vai a ser imposible manter este sistema, pero é simplemente un cúmulo de circunstancias que fan que aquí a vida sexa máis económica e, por lo tanto, as pensións sexan máis baixas porque os salarios son máis baixos. Cal é a pensión máxima que se pode cobrar? Pois creo que son algo máis... 2.500, sí, de memoria non o sei, teño que dicilo honestamente, pero son 2.000 e pico euros, que cotices o que cotices, iso é o máximo que se vai a poder percibir. Creo que esa é unha das... Iso vai subir, ata 2.800 euros, pode ser? Está previsto que se incremente, pero que tamén que se incremente o custe de acadar esas pensións, porque pode ser que con números actuais... As cotizacións... Pensemos unha cousa, hoxe en día é máis beneficioso, e xa sei que me van a matar algunhas aseguradoras, máis beneficioso e máis rentable invertir na xubilación da administración pública, na xubilación de toda a vida, que invertir nun plan de pensións. A repercusión é moito maior porque hoxe en día, ademais, vivimos máis anos. Refíreste a pedir que suban a túa tasa de cotización. Que se invertimos na nosa pensión, pagamos máis ata chegar a límites máis elevados, vamos a percibir máis e vamos a percibir durante moito máis tempo. Por eso é imposible que este sistema sea sostible. Hoxe en día, se tú te xubilas hoxe e tes unha pensión de 2.300 euros, pois está ben, non? Está bastante ben. Ahora, canta xente ten que traballar e de que maneira para cotizar hasta eses 2.300 euros que lle hai que dar a esa persoa. Efectivamente, é dicir, esta persoa chega a un acordo polo que ela ten que cotizar durante un período de tempo, que son os 35 anos. Pero eso foi gastado, eso é a teoría, pero eso realmente gastouse. Para pagarlle agora, alguén ten que cotizar, esa é a realidade. Esa é a realidade. Os cálculos creo que falan de que actualmente pode haber de tres cotizantes para chegar a pagar unha pensión, 3, 4, e que vai ser disminuindo cada ano, que ese é o problema, por iso non hai futuro nas pensións actuais. É un debate que hai que afrontar e, aparte, creo que o temos que afrontar con serenidade, tendo en conta que os que xa están xubilados chegaron a ese acordo, pero os que nos vamos a xubilar temos que saber que hai que retirarse aos 70, hai que pasar aos 70 xa directamente, que a xente con 75 anos é un chaval, depende do traballo, evidentemente. Sí, por suposto. Depende do traballo que fagas, evidentemente. Por suposto. Se andas a gran sol, evidentemente non te podes retirar. E procurar que a xuventude se incorpore ao mercado laboral antes, non? Para que teña máis tempo de cotización. O ideal sería que ese tipo de medidas fosen coetáneas, pero pensade unha cousa, a diferencia de outros sistemas como nos nórdicos, nos saxóns, nós temos unha forma de ser, sobre todo xa non os españoles, ou non os galegos en concreto, de que nos gusta estar moito tempo na casa, nos gusta disfrutar dunha serie de cousas, e iso que fai é que cada vez haya unha incorporación máis tardía a este mercado laboral, porque é imposible, cando noutros países necesitas xa sair os 18 anos a cobrar, agora a traballar aquí non. Moi ben. Pasamos agora a falar dos alugueiros, que está complicado ese tema, pero hai que aclarar certas cousas. E algo que nos vai aclarar, moitas cousas seguro, Raquel Atanis. Pois sí, aclarar e penso que tamén sorprender cos datos que lles vamos facilitar, porque, como todos saberán, buscar un piso de alugueiro cada vez é unha tarefa máis e máis complicada. As exixencias chegan a tal punto que cumprilas ás veces semella unha misión imposible. E iso que realmente a lei é bastante clara e bastante razoable ao respecto. Para que se fagan unha idea, o propietario pode exixir un mes de fianza,
2 de garantía adicional e unha mensualidade por adiantado. Nada máis que isto, pero se nos mergullamos no mercado inmobiliario, o certo é que atopamos que non todas as ofertas de alugamento se axustan precisamente á lei. E para topar algún destes exemplos do que lles fago, non temos que ir moi lonxe, ni moito menos. Fíxense, por exemplo, neste anuncio. Un piso dun cuarto na coruñesa Rúa Primavera por 550 euros ao mes. Para entrar a vivir, como están vendo, é preciso depositar 2 meses de fianza no canto de tan só un. Se isto lles parece abusivo, máis aló de Galicia atopamos exemplos aínda moitísimo máis escandalosos. Fíxense, en Barcelona, por un piso dun cuarto, polo que nos piden 850 euros ao mes, non só nos exixen eses 2 meses de fianza, senón que solicitan 6 mensualidades de depósito complementario. Todo isto por adiantado, antes de entrar ali a vivir. Estamos falando, ollo, de máis de 5.000 euros. Parecelles excesivo isto do que lles falo? Bueno, pois agarden a escoitar estoutro caso, porque tamén na cidade de Condal, por alugar un piso de apenas 25 metros cadrados, polo que nos piden xa 350 euros ao mes, fíxense ben que condicións debemos cumprir. Un patrimonio de 50.000 euros, contrato de traballo de máis de 5 anos de antigüidade, unha nómina de 2.000 euros netos e 3 cartas de recomendación. Nada máis e nada menos. Pero as condicións abusivas non sempre son de carácter económico. Ás veces tamén exixen, ollo, unha determinada ideoloxía, como no caso deste anuncio negacionista, imos dicir, para alugar un piso en Zaragoza. Moita atención, porque como poden ler, aquí exixen que o inquilino non estea vacinado contra COVID-19 nin utilice a máscara dentro ou fora do inmoble, como ven aí, di literalmente: se me enganas e te vexo fora da casa co bozo, bótote á rúa. Dende logo, ver para crer, moitas veces a realidade supera a ficción, pero chegados a este punto, Luis Pena, como experto, poden exixirnos cumprir este tipo de requisitos ou estas cláusulas consideranse nulas porque perxudican directamente ao consumidor? Eres un libro aberto sempre cando explicas unha cousa a Tanes. Dito isto, parece increíble que esta é esa realidade onde estamos neste país. A min ese piso de Barcelona xa non me collen. Nunca vou a topar 3 cartas de recomendación de ninguén. Me parece increíble que Hacemos un día destes. Vale, necesito 3. No, pero son exigencias... Cuidado, A cuestión é a seguinte, e Raquel o explica perfectamente. Hai unha lei que establece que hai unhas condicións que son legais e que son de obligatorio cumprimento. Por exemplo, a fianza, un mes. Nos poden pedir un mes, non nos poden pedir 2 meses de fianza. Pero que se piden 2 ou 3. Bueno, pois si se pide... A gas en locales de negocio que nos poden pedir 2, pero en vivenda é un mes. Claro. E só nos poden pedir unha, e é ilegal. Pero eu xa paguei 2 meses de fianza. Podes... Non lo piden e nos interesa ese piso, que facemos? Pois podes pedir a devolución, e hai que pedir a devolución, porque ademais vos pensade unha cousa, as fianzas en Galicia, estamos falando sempre da nosa comunidade, se depositan no Instituto Galego de Promoción e Emprego. Quedan ali depositadas de maneira que eles non van a consentir que se deposite unha fianza que é ilegal de 2 mensualidades. Por lo tanto, é algo que se vai a quedar ao arrendador, o cal está prohibido. Por primeiro da fianza. Segundo, o tema das mascarillas ou de que non estés no COVID. Decíamos que hai unhas normas que hai que cumprir, que son as legais, as de arrendamentos urbáns, e hai outras que son contractuais. O que non está regulado na lei, podémoslo regularnos. Todo o que sexa invadir a intimidade dunha persoa dicíndolle como ten que utilizalo, dende o meu punto de vista, é nulo. É dicir, eu si alugo ese piso de Zaragoza e me poño a mascarilla porque me dá a gana... Ainda que o firmes no contrato. Ainda que o firmes no contrato. É certo que o contrato é lei nas partes, pero para mí sería unha cláusula nula, que hai que defenderlo e hai que demostrarlo. Pero sería unha cláusula totalmente... Si vamos a lugar e alguén nos pide 3 meses de fianza, que temos que facer? Denunciar, que temos que facer? Podemos decir que iso é ilegal e despois... No, habría que denunciar para que eso non volva a pasar. Sí, pero se estamos falando do principio non podemos denunciar porque nos está mandando unha oferta e o arrendador nos vai a dicir: mire, se non quere aceptar, márchese. Claro. E a nós nos interesa o piso. Eu que faría? Pois eu asinaría o contrato e despois buscaría un abogado e lle presentaría unha reclamación, porque creo que non... Xa empezas con problemas co caseiro... Bueno, pero o caseiro... E contratando abogados. Bueno, pero eso é algo moi bo. Ponga un abogado en su vida. No. O abogado tamén ten que vivir, Hai unha cousa que, por exemplo... Aunque non merezca, o abogado ten que vivir, É necesario que viva o abogado. É unha cousa que a min
Preocupoume especialmente este ano, pero comentando hoxe, unha compañeira fixome outra pregunta que ainda me preocupa máis. Primeira cuestión, pódenos exixir que non teñamos mascotas? Falábamos de que había normas reguladas na lei e outras non. Nos poden exixir porque a lei non proíba que o arrendador, non proíbe que o arrendador poida limitarnos esa posibilidade. Que nos decía unha compañeira que o que lle exixían é que atopou pisos nos que non preguntaban se tiña fillos ou non, porque con mascotas non había un problema. Nenos pequenos. Pero con nenos pequenos que non querían. Nenos pequenos hai nos que roen máis que un can, Sí. E suelen ser máis difíciles. Hai hoteles onde non deixan entrar os críos e deixan entrar os cans. A cuestión é que eles limitan as persoas que poden acceder e ti eres libre de aceptalo ou non aceptalo. Pero é legal exixir que... Ti podes pedir, podes plantear unha serie de condicións. Ti eres libre de aceptalas ou incluso de unha vez aceptadas rebatir se as mismas son ou non son contrarias a lei. Eu entendo que non, que se pode limitar que unha persona... O que non podes facer cousas ofensivas, tipo, aquí non se admiten xente de orixe escandinavo, non, eso non. Sería un delito. Ou de outra naturaleza, é dicir, o tema das mascotas, que é algo moi recurrente, vai basicamente por dous motivos, porque hai comunidades que xa o proíben, por tanto xa non hai ninguna posibilidade de telo, e dous, por as molestias ou os danos que poden ocasionar nas vivendas. Hasta certo punto é comprensible, pero tamén se arregla fácil, porque se pode contratar un seguro para responder dos danos que se causen, que é moi simple, ou tamén se pode chegar a un acordo co arrendador de que ao final el decida a unha persoa que faga reparacións oportunas e que repare iso, pero pódese compatibilizar todo porque as mascotas hoxe en día forman parte da nosa vida. Moi ben. Temos que contratar un seguro nós para este venres, porque ti coñeces a identidade da persoa que vai facer o prendido de luces deste ano do Quen anda aí? Pois sí, que eu sei, estuve no escoitando antes. Ah, sí, ti sábelo? Sei. Pois é o momento de coñecer quen vai ser a encargada de prender este ano a nosa iluminación de Nadal. Vémolo? A rianxeira Eva Iglesias. Eva Iglesias. Por iso creo que deberíamos de contratar un seguro para este momento, non? Vai ser espectacular, será o venres, pero bueno, mañá temos que andar aí. Marchamos, non? Porque está facendo Santiago, así que marchamos que quere a voltas dicir co prato. Isto quere decir que xa vamos un pouco mal de tempo. Veña, pois quedan a voltas co prato e nos vemos mañá no Quen anda aí. Moitas gracias por estar aí. Pico grande. Ata mañá. Chao.